Boas noites a todos e a todas. Abrimos este pleno ordinario do mes de febreiro, que, como saben, cambiouse por solicitude de algún grupo aos xoves en vez de seu habitual luns. E pasamos, se lle parece, á orde do día. O primer punto é a aprobación, se procede, da acta do pleno extraordinario urxente que se celebrou o 30 de xaneiro. Se non hai nada que engadir, que suxerir, pois dámolo aprobado por asentimento. O segundo punto é a ratificación do convenio do Obradoiro de Emprego Taume Sexto e a adopción dos acordos que procedan. Como ben saben, xa por sexta vez facemos un convenio co veciño Concello de Porto do Son, feito que puntúa dentro da orden, pois máis que facelo de xeito individual, e facémolo para o que son os obradoiros de emprego, en este caso para maiores de 25, para as ramas de forestal e carpintería, na que se divide o número de alumnos, que son 10 en cada rama, pois a súa mitade entre os concellos. Eso nos permite que na orden de garantía social, que é para os menores de 25, o Concello de Ribeira poda ir de xeito individual, e tamén solicitou o que é a modalidade de cociña. Entonces, se algún grupo desea intervir, a única novedade que temos con respecto aos convenios anteriores é que a parte administrativa que sempre levou o Concello de Ribeira, en esta ocasión vainos a sacar o Concello do Son ese traballo administrativo e vanno a facer eles, non? É así, posto a necesidade que temos de seguir con este ritmo de contratación que xa temos alcanzado en previsión da EDUSI e do que pudera vir este ano. Entonces, se non quer intervir ningún grupo, se lle parece, pasamos a ratificación dese convenio. Votos a favor do mesmo? Unanimidade, gracias aos presentes. O tercer punto é a aprobación, se procede, da revisión de precios para a escola infantil para este ano 2020. Como saben, este é o último ano. Próximamente, pois, intentaremos xa sacar o concurso para que poda, digamos, empezar a comenzar co curso escolar e, polo tanto, vamos tamén apresurados de tempo, pero en este caso o que se está a propoñer aquí é a fórmula de revisión de precio do contrato, que implica no máis, digamos, alto de o que son as tarifas, unha subida sobre o que é o total de pago de 2 euros e pico na que máis, sendo en outras modalidades pois bastante inferior, no caso do xantar, do almorzo, da merenda e da propia matrícula. Simplemente decir que se miraron os números do que é en estos momentos a xestión para a nanalla, que en este caso sabe que o traspasou dos números, pois en este caso está sendo deficitaria para o xestor a guardería, según eles, por un importe cercano a 44.000 euros. Entonces, se os grupos que deseen intervir poden facelo. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, vistos as propostas de alcaldía, así como informes favorables de intervención, desde o Partido Socialista de Galicia PSOE de Ribeira, consideramos que, en canto non haxa os orzamentos 2020, non debemos aprobar unha sola variación económica máis. Desexamos que presente vostede os orzamentos canto antes, mentras tanto, que quede sobre a mesa este punto. Gracias. Señor Vilas, independentemente de presupuestos ou non, o que corresponde á empresa habrá que pagar. Ou usted non quer que a empresa tamén lle pague aos traballadores co incremento que lle corresponde. Por lo tanto, simplemente é unha obligación legal. Os presupuestos non influyen absolutamente nada cas obligas do Concello. Se non me dá a impresión que eu mismo non lle devolvo o IVA porque xa estamos en outro presupuesto. Nos temos que pagar as nosas pois contratos, señor Mariño. Entendín que te pedía... Bueno, sí, bueno, pero bueno, ya ahora, con lo que decía usted, señor alcalde, la empresa tiene que pagar a sus trabajadores y poco más hay que decir. Los informes de intervención son favorables, los contratos están ahí, aprobados en su día, que era yo concejal, un servidor del área, con lo cual nuestro grupo pues apoya esta propuesta, nada máis. Moitas gracias, señor Mariño. Simplemente decir que foi a propia empresa a que pideu
que non se lle prorrogara o contrato porque estaba sendo deficitario, que sacáramos a concurso público, claro. Se ora a empresa non lle actualizamos nin o que lle corresponde, a verdade é que a poñemos nun trance importante e sobre todo aos traballadores que son os que teñen que cobrar o seu salario. Dito isto, pasamos entonces a votar. Votos a favor da revisión de precios da escola infantil. Votos en contra. 2. Abstencións, 3, queda aprobado por 16 votos a favor, sendo 2 os votos en contra e 3 as abstencións. O seguinte punto, que é o cuarto, é unha solicitud de bonificación do ICIO hasta o que temos aprobado legalmente, que é o 95%, para obras que quer realizar a Asociación Pro Saúde Mental A Creva. En concreto, pois adquireu un baixo contiguo e quer facer as obras de adaptación para poder seguir prestando os importantes servicios que a asociación fai. Se algún grupo desea intervir, se non, sometémolo directamente a votación. Pois así é. Votos a favor da bonificación a Creva. Abstencións. En contra. 2 votos en contra de bonificar a unha asociación sin ánimo de lucro que se dedica a darlle servicios aos que teñen problemas ca saúde mental. O punto quinto. Rectificación do inventario de bens e de dereitos municipales a 31 de diciembro de 19. En concreto, son todas aquelas alteracións que sufrimos ao largo deste ano. De todas formas, por parte de algún concelleiro, en concreto do señor Vila, sempre preocupado polo que é os bens municipales, pois se nos fixo a solicitud de que por parte dos servicios técnicos municipales se revisen o que é os camiños públicos que neste caso non estén inventariados e que podan ter constancia este Concello a través do catastro ou outros medios de que poda estar, digamos, en estes momentos non actualizado o que é este inventario. Grupos que deseen intervir. Señor Cobas. Gracias, señor alcalde. Bueno, pois, en primer lugar, quero que nos parabenicemos todos, porque nos 8 anos que levo aquí é a primeira vez que ven a revisión do inventario de bens por unha sinxela razón, porque hasta a corporación pasada non había inventarios de bens neste Concello. Foi un traballo que se fixo e creo que é unha cousa boa para todos. Agora queremos poñelo ao día. Nós non temos problema ningún, estuvemoslo mirando, estamos de acordo, pero, señor alcalde, queríalle facer unha pequena interpelación ao respecto do inventario de bens. Vostede sabe que cando se aprobou había unhas alegacións, houve un escrito do BNG, por exemplo, falando do tema de Couso, e non se menciona en esta revisión de bens nada sobre ese tema. Quería saber como está o estado da cuestión, porque, se non me lembro mal, aquí quedáramos que se iban a mandar unhas cartas aos afectados e todo isto. Se pode aclararme algo, yo agradecería. Moitas gracias. Resto de grupos. Señor Vila. Gracias, señor alcalde. Vista a proposta da alcaldía, así como o informe de Secretaría sobre a rectificación anual do inventario de bens e dereitos do Concello de Ribeira, a fecha 31 de 12 de 2019, en canto a altas e baixas tramitadas, imos a votar a favor. Efectivamente, como vostede dixo, hai algún que outro ben municipal que non figura nesta relación e que é de dominio público de patrimonio municipal. E habría que velar pola súa inclusión na relación do inventario de bens e dereitos do Concello de Ribeira deste ano, función que entendemos corresponde ao equipo de goberno. Tamén votamos en falta a casa adquirida en Fondevila. Gracias. Gracias. Pois simplemente facer constar aos servicios técnicos municipales pois esa EVA da casa de Fondevila que foi comprada. Como lle decía, está tamén a previsión de facer unha revisión para a inclusión ou simplemente revisar o que é a titularidade pública dos camiños e con respecto a Couso douse orden aos servicios municipales para empezar o trámite de modificación no catastro. No catastro todavía está dividida en multitud de fincas
de cando foran cedido pois nos anos 50, e se vai a ser o primer paso pois para seguramente xa que se dé por enterada moita xente, porque lógicamente teñen que informar aos lindantes de cada un destes terrenos, ou mesmo aos que figuran a día de hoxe, se é que hai algún que figura como propietario do mesmo. Entonces pasamos a votar o que é a rectificación do inventario para dar de alta todos estes bens, e se efectivamente falta o de Rúa de Fondevila, pois que se incluya tamén. Entonces, votos a favor, unanimidade. Pasamos xa logo ao que son as proposicións. A primeira é do BNG, presenta o señor Vázquez Covas sobre a mellora da sanidade pública. Ten a palabra, existe unha emenda, en este caso do Partido Barbanza Independente, e pode pasar usted a defender a súa proposición. Gracias, señor alcalde. Bueno, esta era unha proposición que, si nos houbera dado tempo, a trataríamos o mes pasado. Por lo tanto, do mes de xaneiro. É unha proposición que o BNG presenta, pero que realmente é unha proposición que foi elaborada pola Plataforma de Defensa da Sanidade Pública da Barbanza, e que se presentou en diferentes concellos. Un dos puntos que pedía era que se apoyar a manifestación convocada por Sor Sanidade Pública o vindeiro 9 de febreiro en Compostela. Claro, este xa é un punto que vou retirar, pero non sin antes dicir que esa manifestación se celebrou, que foi unha importante embaixada, por dicirlo de alguma maneira, de barbanzanos e de xente de Ribeira a ela, e que foi a máis numerosa de todas as celebradas até de agora en defensa da sanidade pública en Galiza. Ben, pois na exposición de motivos digo que somos moitos e moitas os que estamos preocupados pola situación e perspectivas da sanidade pública tanto no noso concello como na área da saúde a que pertencemos como consecuencia da política sanitaria da Xunta de Galicia presidida por Feixóo, baseada nos recortes de recursos e orzamento, no desmantelamento de hospitais comarcais, no abandono dos centros de atención primaria, na ocultación e manipulación das listas de espera, na precarización e explotación do personal, recorte de camas hospitalarias, privatización e externalización de servicios esenciais, derivación de doentes a centros privados, desatención clamorosa da saúde mental e das mulleres. Estas políticas levan a sanidade pública a un punto de difícil retorno se non as paramos entre todas e todos. As protestas dos centros de saúde, o levantamento da poboación de Verín contra o peche da sala de partos do seu hospital e as protestas de nais e pais contra a falta de pediatras son algunhas das manifestacións do malestar cidadán fronte a esta crise sanitaria. Creemos que estamos ante un momento importante en que a Corporación Municipal, como representantes do conxunto da ciudadanía, indistintamente das forzas políticas a que pertenzan os seus membros, deberíamos traballar conxuntamente para que o noso concello, en área sanitaria, se poida dispor duns servicios sanitarios públicos de calidade. Non se pode nin se debe admitir a deteriorización do noso sistema polos recortes e privatizacións do sistema sanitario público. Os municipios da área sanitaria necesitan uns servizos públicos de sanidade acordes con o desenvolvemento social, cultural e democrático dos tempos actuais. Por estes motivos, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos seguintes acordos. Xa dixen que o primeiro queda retirado. 2. Exixir o cese da política de desmantelamento e peche de servicios nos hospitais da nosa área. 3. Revisar os concertos cos hospitais e clínicas privadas e eliminar aqueles que non sexan necesarios, tal como dispón a Lei Xeral de Sanidade. 4. Reducir as listas de espera e tempos de demora das consultas de atención hospitalaria, probas diagnósticas, cirurxía e procedementos terapéuticos. Publicar as listas de espera ocultas e acabar coa súa manipulación. 5. Demandar á Consellería de Sanidade que unha ambulancia asistencial de soporte vital avanzado, AASVA, da Fundación Pública Urxencias Sanitarias de Galicia, o 061, teña base permanente no Hospital da Barbanza, pois cumple cos criterios poboacionais
e de distancia a centros hospitalarios. Quero engadir aquí que esta é unha demanda que o BNG xa levou ao Parlamento de Galiza como unha emenda aos orzamentos da Xunta e que foi rechazada por o Partido Popular. E tamén vostedes, todos os concelleiros, saben que porque recibimos un escrito unhos veciños que collían sinaturas para conseguir este servizo. Acabar coa política de privatizacións dos recursos e derivar pacientes a clínicas privadas de xeito innecesario. 7. Acabar coa política de personal dos servicios de saúde baseada na precarización e na explotación laboral. 8. Plan de mellora da atención primaria, da saúde mental e da atención á saúde das mulleres. E 9. Demandar ao Goberno galego a adecuación dos orzamentos da Consellería de Sanidade e do Servicio Galego de Saúde ás necesidades reais dos nosos centros de saúde e dotalos do persoal necesario para garantir unha atención accesible e de calidade. Comunicar a presente moción da Corporación Municipal do Concello de Ribeira á Consellería de Sanidade, ao conxunto da poboación e dar cos medios posibles para o Concello a máxima difusión ao seu contido. Mas nada, moitas gracias. Resto dos grupos que deseen intervir. Señor Ferrón. Boa noite. Intervir para amosar a nosa conformidade e apoio á proposta que fai o BNG, que, como ben dixo antes, fundamentalmente recolle aspectos reivindicativos e propostas da Asociación pola Defensa da Sanidade Pública e que, ben, nosotros imos apoiar sin máis reparos esta proposta, como creemos que é lóxico e conveniente, e que simplemente que facer algunha reflexión alrededor do que se ven dicindo, non? E que creemos que se levou adiante hai anos, se levou a cabo hai anos unha supresión das herencias de atención primaria no Sergas, que creemos que foran contraproducentes para o bo funcionamento e limitando a autonomía necesaria dos centros de atención primaria. E entón sí que creemos que tamén a medio plazo se debía, e se sigue reivindicando, porque non figure aí en concreto, pero sigue reivindicando que se revise o sistema de xerencias implantado e que tamén se tenda a que exista unha autoxestión por parte dos hospitais comarcais, no que se recupere por medio dunha centralización o que de maneira inaxeitada, ao noso entender e mal planificada, se centralizou non hai moitos anos. E polo demais, agradecer esta proposta que presentou o BNG e facerme eco tamén de que sí que foi unha manifestación viva e populosa con moitas as persoas asistentes na que hubo en Santiago e que nada, e facer votos porque estas xustas reivindicacións a corto a medio prazo atopen resposta por parte das administracións competentes ás que nos diriximos. Grazas. Gracias. Polo Grupo Socialista, señor Vila. Gracias, señor alcalde. A sanidade pública vive momentos de difícil equilibrio entre a inmensa calidade e a capacidade dos seus profesionais e a evidente ineficacia dos seus dirixentes. O sistema público de saúde ten a súa orixe na Lei Xeral de Sanidade de 1986, con Ernest Lluch como ministro e Felipe González como presidente. E no traspaso de competencias a Galicia coa Lei do Servicio Galego de Saúde de 1989, sendo presidente autonómico Fernando González Laxe. O compromiso dos socialistas coa sanidade pública é unha vinculación inseparable e a cidadanía así o percibe ao indicar sempre nas avaliacións que somos os socialistas quen mellor xestionamos a sanidade. En Galicia, a década de Feijóo redobrou ese esforzo en recortes, e así a cidadanía galega valora ao sistema como o terceiro peor de todas as comunidades autónomas, como indica ano tras ano o barómetro sanitario oficial. Esta valoración destaca moi ben aos profesionais, pero 3 de cada 4 galegos afirman que son necesarios cambios na xestión. Os gobernos de Feijóo empobreceron o sistema sanitario en diversos campos. Dende que Feijóo accedeu ao goberno galego, a atención primaria perdeu máis de 1.100 profesionais e 180 millóns de euros só en atención primaria, segundo se amosa nos propios orzamentos oficiais.
Núñez Feijóo modificou a legislación para quitar toda a autonomía de decisión aos hospitais comarcais, creando unha Galicia de dúas velocidades onde os centros comarcais teñen cada vez menos servizos e perden profesionais. O peche do paritorio de Beín foi a gota que colmou o vaso, evidenciándose agora que era posible resolver se houvese vontade no seu momento, e quedando claro que pechalo foi unha decisión intencionada que sinala tamén a posibilidade de pechar 8 servizos semellantes no resto de hospitais comarcais. Por todo isto, imos a votar a favor da moción presentada por o BNG. Gracias. Muchas gracias, señor Vila. Señor Marín. Señor alcalde, señor Cobas, señores concejales. Nuestro partido, como partido local, siempre va a estar al lado de los usuarios y pacientes. Tenemos que resaltar que aquí lo importante es la salud del paciente y su pronto diagnóstico y solución médica. El Partido Barbanza Independiente, como partido local, lo que buscamos es que los vecinos de Ribeira tengan la mejor asistencia sanitaria independientemente del centro que lo atienda. Y no nos importa la procedencia de medios materiales, humanos o económicos. Lo importante es que el paciente tenga una buena atención dentro del sistema sanitario y rápida. A nosotros, como partido local, lo que nos importa es la falta de medios en los centros de salud de Ribeira y de nuestras parroquias. Y la falta también de camas en el hospital del Barbanza. Los problemas que tienen los pacientes ante la falta de médicos o de especialistas, tanto en el hospital como en los centros de primaria de nuestras parroquias, son los que hay en este momento. Mire usted, y me refiero también al señor Vilas, como vecino de Aguiño, hasta hace poco teníamos un pediatra. En este momento, la parroquia de Aguiño carece de este servicio. Por lo tanto, yo les animo igualmente, que le dije al señor Vilas en enero, a hacer una moción conjunta en apoyo y mejora de nuestros centros de primaria y de nuestro hospital. Vuelvo a repetir, como hacía mención en enero, hecho en falta también, y podríamos incluirlo en esa moción, un apoyo para mantener ese paritorio también en nuestro hospital del Barbanza. No vaya a ocurrir como en otras localidades aquí. Defendamos también lo que tenemos en este momento. Yo le invito a apoyar la enmienda que hemos presentado en nuestro grupo, que le leo: instar a la Consejería, al Sergas, a destinar todos los medios económicos, humanos y materiales posibles para garantizar la prestación de una asistencia y servicios sanitarios adecuados a la población, independientemente del centro en que tengan que ser atendidos para la curación de sus enfermedades y patologías, en aras de que reciban la mejor asistencia sanitaria y con la mayor premura, con la mayor rapidez posible. En definitiva, lo que buscamos es una buena sanidad para todos los vecinos. El otro día recogía un tuit en un foro sanitario, que a lo mejor mi colega Suso lo ha leído también, y decía un buen hombre, decía: señores, es bueno recordar que disfrutamos de una sanidad pública y universal y de calidad. Cuando uno sobrevive a un fallo cardíaco es impresionante cómo se activan todos los protocolos. Tras 5 días en la UBI me recupero sin secuelas y doy gracias a todo el equipo. Eso nos hace ver que tenemos una sanidad muy buena. Pedimos desde este partido un compromiso serio de nuestros gobernantes, en este caso de la rama sanitaria que nos atañe. Hoy algunos medios de comunicación, hoy por la radio, hacían mención, y me hacía gracia, que el señor ministro de Sanidad actual del gobierno socialista estaba en la mesa de negociación, la famosa mesa de diálogo con la Generalitat catalana. Y yo me pregunto, ¿qué hacía ese ministro en ese momento allí con la crisis que tenemos del coronavirus en todo el país? Por lo tanto, ocupémonos y atengamos a nuestros temas. Mire usted, el Gobierno tiene responsabilidades, señor Cobas. Tenemos uno de los mejores sistemas sanitarios. Gestionémoslos y cuidémoslos. No podemos estar todo el día criticando, como a veces sale en prensa por ahí, si un empresario como el señor Amancio o cualquier otro donan miles de euros. No caigamos en esas mezquindades. Al final, uno, con un poco de visión general, llega a la conclusión que a veces tanto el Partido Popular como el Partido Socialista están dejando a veces caer la sanidad pública. No solo en Galicia, sino hasta hace poco en otras comunidades
señores del Partido Socialista también, gobernadas por el Partido Vaya Socialista, rematando, señor Mariño. pues teníamos un ejemplo en Andalucía, pues también había quejas de falta de cierres de quirófanos, falta de dotación de plantillas, no se cubrían las bajas. A veces, según quien gobierne, nos echamos los trastos a la cabeza. Lo que desde la oposición a veces critican recortes, a veces desde el gobierno hacen y den de lo mismo. Por lo tanto, tenemos una gran calidad humana en los profesionales sanitarios, pero la Administración tiene que implicarse. Hoy en día numerosos profesionales salen al extranjero y esto provoca, en muchos casos, esa saturación de agendas en muchos centros de salud. Por lo tanto, nosotros pedimos, si puede ser, que apoyen esta moción, gobierne quien gobierne. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. No sé si incluye a nuestro grupo en ese posible acuerdo de solicitar. Bueno, si le incluye, pues espero su llamada para que lo podamos hacer. Señora San Pedro. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. Pois ben, señor Covas, a súa consigna da privatización e de desmantelamento da sanidade é a que, por conseguinte, sempre predica pois o Bloque Nacionalista Galego, de verdade é aburrida e ademais o que é peor é falsa. Porque ademais vostedes o saben perfectamente que a sanidade galega é 100% pública e que a atención sanitaria é prestada polos profesionais do Servicio Galego de Saúde. O mellor que ten a sanidade galega, sen dúbida, son os seus grandes profesionais, ese potencial, esa calidade humana que traballa en centros de saúde, en hospitais, en todo tipo de departamentos da sanidade. E dende a Xunta de Galicia, ademais, pois está a traballar para mellorar a situación de todos esos profesionais, coa recuperación das retribucións, co recoñecemento da carreira profesional ou coas convocatorias anuais das ofertas públicas de emprego, porque unha boa noticia que tiñamos este mediodía, salía o presidente da Xunta de Galicia, Alberto Núñez Feijóo, en rolda de prensa despois dese Consello da Xunta dos Xoves, e anunciaba, pois, que a OPE que ultima o Sergas pois pode ser histórica se o Goberno de España e o Ministerio de Sanidade eliminan esa dichosa taxa de reposición. Poderíase chegar pois ás 3.500 plazas con profesionais que se establecen necesarios, priorizando sempre pois esas categorías que son tan necesarias como os pediatras e os médicos de familia. E me fala tamén vostede, señor Covas, no punto 3, pois de revisar os concertos. Iso dos concertos, señor Covas, pois tamén me parece unha falacia que se repite por parte da oposición unha e outra vez sobre a privatización, porque aínda me acordo cando se decía bombo e platillo que o Álvaro Cunqueiro de Vigo pois ia ser un hospital privado. E anos despois aquí temos un hospital tan público como outro calqueira e funcionando sen ningún tipo de problema. E os concertos? Pois ben, os concertos se levan facendo dende fai décadas. Pero que, ademais, a min me fai gracia porque os anos nos que maior cuantía se adicou aos concertos foron os anos do bipartito entre o Bloque e o Partido Socialista de Galicia. O sea, cando chegou o señor Feijóo, disminuíron os cartos que se adicaban aos concertos. Iso parece que non se acordan desa época. E as listas de espera, pois máis do mismo. Non me quero acordar onde estaban guardadas daquelas listas de espera, porque hoxe en día se sigue traballando arreo dende o Goberno da Xunta de Galicia en esas listas de espera que hoxe en día teñen as mellores cifras da historia. As mellores cifras da historia en ciruxía e que, ademais, están moi por debaixo da media das comunidades autónomas. E digo máis, da media das comunidades autónomas nas que as peores cifras de listas de espera se dan onde goberna a esquerda, señor Vilas. Eu, de verdad, aínda leía, pois, cando se presentou esta moción, esa mesma semana leíase nun xornal de tirada nacional, e ademais pois un xornal galego, unha anquisa, na que a maioría dos galegos votaban ao Partido Popular como partido do panorama galego no que máis confiaban para levar o tema da sanidade. Pois a verdad que por algo será, porque eu, dígame vostede cantas obras de creación ou de novas infraestructuras para a sanidade, como podían ser hospitales, como podían ser centros de saúde, se fixeron durante o goberno do bipartito. Hoxe podemos ver ese proxecto na Coruña para un novo CHUAC, podemos ver o Hospital Álvaro Cunqueiro, podemos ver esa ampliación do Hospital do Barbanza que máis pronto que tarde será unha realidade. Hoxe leía ao mediodía tamén pois un centro de saúde en Melide. Quero decir, noticias destas pois lémolas prácticamente todos os días.
ou bueno, todos os días non, pero todas as semanas. E para rematar, eu tamén quería dicir pois que toda a sanidade de calidade debe contar con recursos materiais, con recursos profesionais, pero tamén deben ter unha boa cobertura económica. Eu, dende logo, a Xunta de Galicia aposta por adicar o 41% do seu orzamento á sanidade pública. Hoxe en día, hoxe por hoxe, teño que engadir que é a porcentaxe máis alta de todas as comunidades autónomas que teñen os orzamentos aprobados para este ano. O que ven sendo que este ano 2020 a cuantía que se adica dende a Xunta de Galicia á sanidade é a máis alta da súa historia, con 4.109 millóns de euros. Eu penso que isto é un dato máis que relevante. A sanidade goza de boa saúde. Hai moitas cousas que seguir facendo, pero de todo xeito, señor Vázquez Covas, dende este equipo de goberno, dende o Partido Popular, preocúpanos as persoas, preocúpanos os veciños e as veciñas de Galicia, e somos conscientes de que o goberno da Xunta traballa en prol desa mellora do sistema sanitario e que, gracias a Dios, pois temos un sistema sanitario moi bo, de calidade e, sobre todo, con moi bo trato para todos aqueles que teñen que acudir pois a facer uso da sanidade galega. Para rematar, señor Covas. Gracias, señor alcalde. Bueno, señora San Pedro, mire vostede, dice que é unha, en fin, que xa aburre, que é falsa. Bueno, non é unha demanda só do BNG. Esta moción, xa o dixen ao principio, é unha moción da Plataforma de Defensa da Sanidade Pública, SOS Sanidade. É, concretamente, da Asociación da Plataforma en Defensa da Sanidade Pública da Barbanza, que está composta por máis de 40 asociacións, entre eles todos os partidos políticos de Ribeira, excepto, creo que o Partido Popular, e non sei se o PBI, estou falando daquelas cando eu formaba parte máis activamente desa plataforma. E hai de todo tipo, desde asociacións de veciños, en fin, culturais, en fin, todo tipo de asociacións. O sea, non é unha cousa, lamento que lle aburra tanto eso, pero cando o presentan non é por un capricho. Si é certo que a política do Partido Popular ten 4 eixes fundamentais que vou pasar a desgranar de unha maneira rápida. É verdad que vostedes recorren a colaboración pública-privada, e o exemplo máis clásico é o caso do Álvaro Cunqueiro, pero tamén é verdad que ese hospital costaba, se o fixera a Xunta, 450 millóns e que costou 1.400 millóns. 1.400 millóns. E que ahora está xestionado por eles. E tamén é verdad, señora San Pedro, que dice vostede da colaboración, aquí no punto que pon é que se revisen os concertos e que se supriman os que non sexan necesarios. Pero vostede sabe o que fixo Álvaro Cunqueiro? Reduciu camas el para concertar con Povisa. Sabe? Eso non é colaboración pública-privada. Vostedes saben que esta colaboración pública-privada o que puxo foi aí todo o que é o servicio de investigación, do desarrollo dos hospitales públicos, en mans do sector empresarial, das fundacións hospitalarias. Vostede sabe que cando chegou o bipartito, o goberno, a Xunta, que fixo? Pois mire, voulle dicir, desprivatizar o Hospital da Barbanza, que estaba en mans dunha fundación que era un auténtico desastre. Esa foi a primeira cosa que fixo. E vostedes levan, desde que están na Xunta de Galicia, externalizando todos os recursos estratégicos e metendo multinacionais, como é o caso, por exemplo, de Medtronic. Levan as historias clínicas, as recetas electrónicas, a central de chamadas, os servicios de citacións de pacientes, a planificación sanitaria, a logística. Todo eso o poñen en mans de empresas privadas. Recordan os servicios hospitalarios para favorecer a concentración de actividades quirúrxicas e diagnósticas cos hospitais privados. Están sendo adquiridos os privados, moitos deles, precisamente por as multinacionais. Remate, por favor. Sí, remato. E todos nos son o Quirón, o Hospital MH Hoteles, o Laboratorio Vitas, etc. Quero lle dicir, señora San Pedro, eu non sei se vostede vive no medio da sociedade, pero se vostede vive no medio da sociedade, darase conta de que a sanidade é unha preocupación de todos os cidadáns. E mira, fala vostede de que na prensa, mire, pois eu teño aquí, demoras e citas frustradas en oncoloxía,
sucédense as denuncias do colapso no Hospital Universitario de Compostela. Por favor, Remato. señor Covas. Enfermeiras eventuais piden cuidado que tal. Valeiros e incertezas nas listas sanitarias. Non sei que xornales lee vostede, pero eu tamén os leo. E están todos os días con estes problemas. Con respecto a emenda do Partido Barbanza Independente, quero dicir que non me parece adecuada, porque vostede dice, calquera que sexa, nós defendemos a sanidade pública. Vostede o que nos está facendo é un canto de que vayamos á privada. Pero, por outra parte, se imos á privada, descoidamos a pública. O que necesitamos é que se invirtan cartos públicos, que non se recorte na sanidade pública, e que todos sabemos que se esa sanidade pública hoxe ten un prestixio é, sobre todo, pola calidade dos traballadores que están facendo esforzos ímprobos para mantela viva, porque tamén sabemos todos, e non fai falta ir moi lonxe, que todos os venres se manifestan diante da atención primaria, aquí na Barbanza, e aquí en todo o país. Mais nada, moitas gracias. Moitas gracias. Mire, as fundacións eran públicas e a xestión eran públicas. E a prestación do servicio era público e universal. E si é verdad que tiña unha serie de eivas que, basicamente, era que a hora de trasladar ao personal non tiña a mesma, digamos, puntuación ou reconocimiento que quen estaba na rede pública, e iso facía que pudera moito dese personal non desexar vir a aqueles lugares como era este, que se rexían a través dunha fundación, pero pública e universal. Mire unha cousa, aquela fundación pública e universal que vostedes pois votaron abaixo, e o bipartito tamén o fixo, recordo que nos dicía que só había, por exemplo, 9 mulleres esperando unha cita de ginecoloxía, 9. Entonces, bueno, si estamos de coña non hai listas de espera, simplemente decimos que non hai espera. A realidade é que, efectivamente, a sanidade podrá ter os problemas que vostede queira, pero o esforzo presupuestario que está facendo a administración non fixo na vida un 41%, máis de 4.100 millóns de todo o que se gasta. Pero agora teñen a oportunidade, ustedes que apoian ao goberno de Madrid, de aceptar os 3.500 puestos que a Xunta quer poñer nos seus exámenes na OPE, cando o goberno o está limitando a día de hoxe a menos de 900. Si tanto queren a sanidade pública, acepten a oferta pública de empleo que a Xunta de Galicia quer, precisamente para non ter que suprimir un servicio de pediatría cando non hai pediatras. Porque o que non... Perdón, señor Covas, o que non se pode prestar un servicio de pediatría por un psiquiatra. Ou hai pediatras ou non pode haber pediatría. En estes momentos hai unha falta de personal sanitario en moitas especialidades. A única forma de solucionalo é contratando ese personal. Aí está a oferta pública de empleo da Xunta de Galicia. Teñen... pero poden levar ustedes adiante se ganan. No, por favor, non me interrumpa, que eu xa sei que a sanidade está moi mal, pero cura bastante máis xente da que se pode queixar como vostede di. E se non poñase á porta do Hospital do Barbanza e vexa o servicio que ten. Por certo, o Hospital de Barbanza que fixo o Partido Popular, como está facendo as urxencias. No tempo ese, dixo a señora San Pedro que digan unha sola obra que se fixaron nos 4 anos do bipartito. Vostedes que son os do público, pero digan unha sola obra. Na época de bonanza económica, porque o señor Feijóo tocou o oso. Bueno, non é cuestión, é cuestión de moita, é cuestión de dar exemplo cando se goberna. É cuestión de dar exemplo cando se goberna. Entonces, eu entendo que a moción do señor Mariño non tenta en absoluto derivar ao que é a privada, sino que simplemente di, como di a lei, que se os ten 40 ou 45 días non ten o tratamento que lle teñen que ofertar na pública, pode ir. É garantizado, que, por certo, é unha lei tamén do Partido Popular. Si... Vale, parece ser que a vostede non lle gusta moito escoitar o que se pode decir, non, cando non lle dan a razón, cando un paisano de Galicia non é atendido no tempo mínimo de espera que a lei lle di,
pode ser atendido por outro centro e ten que pagar a sanidade pública. Vale. Non, xa lle digo eu, para recortar 4.100 millóns, o 41% do total. Cando vostedes gobernen, volvan a dar exemplo, pero cando gobernaron non o deron. Agora teñen unha oportunidade. Fixeron presidente do goberno ao señor Sánchez, que aprobe o que é a oferta pública de empleo para que Galicia poda contratar 3.500 especialistas. Mire que fácil o teñen. Esperaremos acontecimientos, como di outro. Entonces pasamos a votar, como di o reglamento, que é a emenda do señor Mariño. Votos a favor da mesma. Votos en contra. Queda aprobada por 16 votos a favor, 5 en contra, e, polo tanto, podemos pasar xa ao punto sétimo. O punto sétimo é unha proposición presentada para a señora San Pedro para apoiar o sector mar e industria alimentario da comarca frente ao proxecto de reforma da legislación de costas. Nos acompaña algún representante do Agade, en concreto o señor secretario me di que a señora Mari Carmen Figueiras quería facer uso da palabra. Eu teñolle que decir que o reglamento municipal, sentindo moito, non permite. Ten que, de feito, tampouco o reglamento municipal contempla que unha moción sea, digamos, presentada por alguén externo ao que o Concello. Por eso, un grupo concreto asumeu todas as súas demandas, vai a facer o que é a lectura da súa proposición íntegra, e a única forma que contempla o que é o reglamento falar é unha vez que acabe o pleno ás 12. É verdad que o sinto, é o que lle teño que manifestar moi a meu pesar. E, polo tanto, teñolle que dar a palabra á señora San Pedro. Bueno, pois, vale, simplemente decirlle que xa iba a señora San Pedro a facer mención precisamente da súa presencia e de que esta moción, inda que a lea a señora San Pedro, non é da señora San Pedro nin ao grupo que representa, senón súa. E así vai a facer constar no inicio mesmo da mesma. Ten a palabra a señora San Pedro. Gracias, señor alcalde. Pois paso, por motivos reglamentarios, paso a facer a exposición de motivos pola que dou traslado da proposición presentada por don Roberto Fariña Charlín, presidente de Agade, Asociación Galega de Empresarios Depuradores de Moluscos, como parte do sector mar industria alimentario galego, Agade, Federación Galega de Confradías, Anfaco, Apromar, Clúster de Acuicultura de Galicia e Femex, Produción de Mexilón, que hoxe a verdade é que nos acompañan ademais representantes de todas elas, ademais de algún máis que como os carpinteiros da Ribeira. Dita proposición comprende o seguinte texto. El proyecto de reforma del Reglamento General de Costas causa enorme preocupación para el conjunto de las actividades económicas del tejido de la industria alimentaria vinculada al mar, cuya actividad requiere estar ubicadas en la franja costera por su dependencia de la captación directa del agua de mar. Esto se lleva a cabo a través de mecanismos de impulsión y salida dispuestos en la zona que va desde sus instalaciones hasta los puntos de captación y salida bajo el agua soterrados, amparados en los correspondientes títulos concesionales de ocupación y adaptados a todas las normativas vigentes en la actualidad. El proyecto de reforma del Reglamento de Costas que está elaborando el Ministerio para la Transición Ecológica y que por su gran calado probablemente lleva aparejada la correlativa modificación de la Ley de Costas preocupa enormemente a los sectores productivos afectados dado que se pretende introducir una serie de preceptos nuevos que amparan algunas interpretaciones muy restrictivas que se estaban haciendo de la Ley de Costas y se diseminan por todo su articulado preceptos nuevos muy genéricos y abstractos que recrudecen las exigencias medioambientales en claro detrimento de las posibilidades de ejercicio sostenible de las actividades ligadas tradicionalmente al tejido mar alimentario de Galicia, que en su conjunto conforman el tejido productivo costero de la Galicia litoral en general y de nuestra comarca en particular. Como ejemplo, el borrador del nuevo reglamento recorta drásticamente el plazo de duración de las concesiones
de ocupación en la zona de dominio público marítimo terrestre para el sector de mar industria, que se fijan en el plazo máximo de 30 años, pudiendo reducirse a 15 años o incluso a 3, según una interpretación basada en fundamentos hipotéticos y abstractos, sin basar objetivamente lo que Miteco considera posible. Una figura, la prórroga extraordinaria, que también es objeto de reducción para las concesiones actualmente en vigor. Al establecer esta nueva regulación, la regla de que se ha de descontar de su plazo de duración el número de años ya disfrutados durante la vigente de la concesión ordinaria, desvirtuando así la letra y el espíritu con el que se creó esta figura en la reforma de la Ley 2/2013 de protección y uso sostenible del litoral, que venía precisamente a apoyar a las actividades productivas costeras que iban a llegar a su término y ser desmanteladas, por tanto, en el año 2018, 30 años después de la Ley de Costas originaria del 88. La clave del debate estriba en que dicha ley creó una figura novedosa, que dejó sin efecto la limitación del plazo máximo de duración que se establecía en la Ley de Costas de 1988, precisamente creando una prórroga extraordinaria, a contar desde la fecha en la que ésta se solicitara, tal como la ley y el reglamento establecían y siguen estableciendo. Lo que se pretende con la reforma del reglamento es modificar el día de cómputo inicial, atrasándolo 30 años atrás hasta el día 1 de la concesión en vigor. En el mismo sentido, se recrudecen los requisitos necesarios para renovar las concesiones e incluso para obtener prórrogas de las actualmente existentes, sentando para ello una serie de criterios sumamente abstractos e imprecisos, con lo que el otorgamiento o la denegación de las concesiones, así como su duración y condiciones de uso, quedan a la interpretación libre del órgano de tramitación de los expedientes. Ejemplo de esta abstracción y, por tanto, de la inseguridad jurídica que provocan, son requisitos nuevos como el impacto paisajístico, la protección ecológica de la interacción tierra-mar, el incremento de altura de ola o cambios de dirección oleaje, u otros criterios como aplicación de lo previsto en cualquier otra norma española y europea, así como convenios internacionales que contengan regulación relativa a la costa y al mar. Sobre una base tan endeble y maximilista, se pretende revisar todas las ubicaciones actuales en la costa, que según los informes del Ministerio puedan no coincidir con esos nuevos criterios del borrador, algo que puede llevar a consecuencias devastadoras para los sectores productivos gallegos vinculados a la costa y a toda la economía social y pesquera, al verse potencialmente afectados no solo las industrias productivas de la comunidad, sino incluso una enorme cantidad de explotaciones asociadas a la miticultura, acuicultura de peces y bivalvos y marisqueo en general. Por otro lado, que la experiencia de estos sectores evidencia que son actividades probadamente sostenibles desde el punto de vista medioambiental, fuertemente controladas por diversos organismos públicos y, de hecho, en ningún momento del borrador se afirma que la causa de la modificación sea una problemática de tipo ambiental, sino únicamente una decisión conceptual, la apuesta de las autoridades de costas por un litoral libre de actividad productiva, lo que supone, a su vez, optar por un uso preferente recreativo, para el que tampoco se da ninguna alternativa, por supuesto, frente a los usos productivos tradicionalmente vinculados a la industria mar alimentaria en nuestra comunidad. Ante esta situación tan alarmante para este concello y su comarca, se somete al Pleno la aprobación de la siguiente moción. Instar al Gobierno del Estado y especialmente al Miteco, Ministerio para la Transición Ecológica, 1. Que reconozca la realidad de la comunidad autónoma gallega y de la comarca de Ribeira Barbanza en relación de la realidad histórica y socioeconómica del sector marindustria, acuicultura y marisqueo, que a lo largo del último siglo sirve como base fundamental para el desarrollo social y económico de esta comunidad y que pone en entredicho un reglamento absurdo que demuestra el claro desconocimiento de la realidad social de nuestra comarca. 2. Con carácter previo a la aprobación de modificación alguna, entablar una mesa de análisis y negociación con los sectores vinculados al mar para acordar un acuerdo que permita que el proyecto de Reglamento General de Costas y la Ley de Costas tengan en cuenta las reivindicaciones socioeconómicas del sector del mar de Galicia. 3. Que la reforma de la normativa de costas mantenga el actual sistema regulatorio de las concesiones de ocupación de dominio público marítimo terrestre para los establecimientos del complejo mar industria alimentario, dada su vital dependencia de la captación directa de agua de mar y, por tanto, de la ocupación parcial de la zona marítimo terrestre, imprescindible para el funcionamiento racional y sostenible de dichos establecimientos. 4. Dar traslado del presente acuerdo al Gobierno de Estado. El Grupo del Partido Popular apoyará esta moción. Grupos que deseen intervir. Señor Fernández.
Boa noite. Sería interesante que se nos aclarase porque, a grosso modo, unha proposición semellante ou moi igual a esta se foi presentada en outro pleno anterior. E entón, que non cambiou de criterio de pensar con respecto a este tema do pleno anterior, se debían de reforzar didácticamente aqueles argumentos que plantexa esta moción como nova e que lle podría axudar a cambiar de opinión. E entón, xa anteriormente, se digo, isto se presentou así, non sei eu se quen está agora falando ou outras persoas aquí presentes, outras concelleiras ou concelleiros, nos atrevésemos a presentar en un período corto de tempo dúas mocións tan semellantes, se isto sería deslealtade, sería imprudencia, sería temeridade, non sei que calificativos isto referiría, pero quería facer esta reflexión. Ben, se di nesta proposición que se plantexa, que xa se nos plantexou anteriormente, que parece ser que todo o que propón a nova lei de costas son cuestións que todo se eleva a preceptos xenéricos e abstractos. É tan abstracto e tan xenérico que non debe ter importancia que algo teña un impacto paisaxístico. É abstracto e non é defendible objetivamente que se defenda a protección ecolóxica e a interacción a terra e ao mar. Poderíamos, seguramente, non sei, traer persoas que aquí nos explicasen máis detidamente que significará isto, ou que por cambios climáticos se produzcan niveis distintos do mar, lamentablemente, da altura do nivel do mar nas nosas costas tamén, ou porque por motivos desto existe cambios tamén, e iso se refire das ondas máis altas con respecto a isto, non? E que tamén se nos di que parece que é abstracto e pouco concreto que se poña que tamén se teña de aplicación cualquier norma española e europea, así como convenios internacionales, que se respetarán, supoño, se teñen que interver en isto. Ben, non sei, en este tipo de cuestións sempre se nos está plantexando que si non se defende isto, se non se defende unha continuidade no tempo ilimitada destas actividades que se concederon no seu día en réximen de concesión e non sei se por concurso público todas en terrenos públicos, e todo o que vamos en vía é de que isto nunca se van a limitar estas concesións, porque sempre, se ahora decimos dentro de 30 anos, dentro de 30 anos di que outros 30 e outros 30 e outros 60, bueno, non é despois en algúns casos, e habería que justificar en cales casos. No ano 2020 non é moi justificable que se queira decir que todas estas empresas que se nos queren plantexar aquí, nas que entrarían outras que igual non son desta, porque non todas as empresas se presentan esta proposición, pero non todas as empresas que están ocupando, invadindo a perpetuidade, se se quere, o dominio marítimo terrestre, teñen que ver ca industria alimentaria. E na ría de Pontevedra temos un exemplo moi claro de que non é relacionado con eso, non? Ca industria alimentaria. Ben, entón que creemos que a tendencia terá que ser que donde sexa técnicamente posible, e non no 2020 debe ser técnicamente posible en moitos casos, en algúns casos, estas empresas deben desenvolver un traballo relacionado co mar dunha maneira competitiva e dunha maneira sustentable, sin necesidade de estar sempre ocupando dominio público marítimo terrestre. E, por outra parte, tampouco estamos de acordo en esta cuestión en que, vamos a ver, se está plantexando habitualmente como que a lei de costas ten unhas competencias moi grandes e que estamos vendo, e non gustan estas declaracións, pero son así, e que a lei de costas e outras leis de protección do litoral son... rematando, por favor. Sí, son fortes que as persoas débiles, cos propietarios individuales, cos pequenos propietarios das súas vivendas de toda a vida, son débiles, son fortes con estas persoas, contra os intereses destas persoas, e son débiles contra grandes grupos empresariais e contra colectivos que encontran influencias en outros sitios. E isto é o que queremos decir. E en coherencia co que xa se decidiu, se debatiu e se votou neste pleno anteriormente, se non se nos convence do contrario, este concelleiro de Suma Ribeira vai votar en contra desta proposición que se presenta e que tamén foi defendida pola concelleira que me antecedeu no uso da palabra. Moitas gracias.
A usted parece que vai a ser difícil convencelo. Espero convencer a outros grupos que decían que era unha proposta do Partido Popular cando queda ben claro que é dun sector que se ve amenazado a súa economía e os seus traballadores, e non do Partido Popular, que en este caso simplemente está facendo de transmisor da voz de outros. Señor Vázquez Covas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, o certo, señor alcalde, é que este tema xa veu aquí, veu antes dunhas eleccións, ora volvo outra vez antes de outras eleccións, e, bueno, pois ten un tufo electoral, eso é innegable, verdad? Bueno, pero tamén quero dicir que se estamos aquí debatendo esta moción é porque é unha situación creada por a lei de costas que fixo o PP no ano 2013. Unha lei que ten dubidosa constitucionalidade e tamén polo regulamento que xa é tachado sin ambajes de ilegal. E sobre isto xa houve pronunciamentos do Consello de Estado, do Tribunal Superior e do Tribunal Constitucional. Inda hoxe a ministra di que é unha lei inconstitucional. Foi o que lle respondeu a un diputado do PP no Parlamento, verdad? Claro. E todos sabemos tamén que o detonante para modificar o regulamento foi a prórroga de ENCE que lle deu o goberno do Partido Popular, un goberno en funcións hasta o 2073, que xa pasaría a estar xa 115 anos. Unha prórroga concedida irregularmente, xa digo, que a Avogacía do Estado xa non di que non ten ningunha xustificación para estar ali, ENCE, e non está disposta a defender esa prórroga, non? Pero parte desta moción, na súa parte de exposición de motivos, pensamos nós que agocha o verdadeiro motivo, que é a defensa dos intereses particulares de ENCE diante do interés xeral. Así de claro. Non? E claro, falan na exposición de motivos. E din vostedes, la miticultura, el cultivo del mexillón, el marisqueo, en fin, misturan todo. Vostedes saben perfectamente que o marisqueo, saben perfectamente que o cultivo de mexillón é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Non sei a que ven meter eso aquí no medio. ¿Verdad? E o que pon en peligro esta aquicultura é a lei de aquicultura que fixo a Xunta de Galicia, que foi fortemente contestada pola sociedade civil de Galiza, que o PP guardou nun caixón, pero que non a desbotou definitivamente. Eso sí que puña en peligro o marisqueo, en fin, como saben vostedes, os parques de cultivo e todo isto, non? Claro, vostedes dicen que claro, que é un auténtico perigo. Non, mire, o auténtico perigo, o que é amenaza, o que é realmente unha amenaza, é a contaminación das rías. Son os vertidos urbanos, os industriais. Esos son os que degradan a calidade das augas e alteran a alteración dos cursos dos ríos. Saben perfectamente cos encoros, como pasou con Caldas. Os proxectos estes que agora parece que, afortunadamente, da extra minería a superminería do Pino do Touro ou de San Fins, que son realmente, como xa teño dito aquí, bombas de reloxería para as rías da Arousa e a de Noia. E a auténtica ameaza son esos 60 anos máis que lle queren dar a ENCE da ría de Pontevedra, coa prórroga extraordinaria do Partido Popular. Por iso, nós, o Bloque Nacionalista Galego, defendemos o carácter público dos terreos de dominio público marítimo terrestre e queremos que se elabore un plan de traslado de todas aquelas instalacións e equipamentos que non teñen relación directa co mar, porque estamos falando de dominio público e son iso, son públicos e non se poden privatizar. Miren vostedes, no BNG sempre defendemos os sectores productivos galegos relacionados co mar, porque pensamos, e así o defendemos sempre, que Galiza é un país fortemente e altamente dependente da pesca. E isto o defendimos frente á Unión Europea, frente ás restriccións que nos querían poñer, verdad? Sempre demandamos un marco legislativo e normativo en materia de costas, de ordenación do territorio, que teña en conta a realidade galega. E sempre reclamamos esas competencias. Algúnas veces hasta se mofaron de nós,
cando reclamamos a competencia dos guardacostas, entonces, verdad? Se rían, como vamos a Galicia a regular e tal? Claro, pois, ao mellor non estaríamos falando ahora desto. Verdad? Por favor, Mire, vaya rematando. que é o que queremos nós? Nós dicimos que queremos e denunciamos, porque non temos en isto pelos na lingua, e pa un nin pa outro, que o Goberno do Estado intentou facer pola vía de urxencia, sen garantía de transparencia e de participación, esta reforma. Polo tanto, nós o que pedimos é que se queremos unha reforma que se tramite pola vía xeral, coas máximas garantías de participación, que se dé audiencia ás institucións, a todas as entidades interesadas. E para iso, xa lles anticipo a todos vostedes que o noso diputado Néstor Rego está a disposición para atender todas as reivindicacións que se presente Galiza. Está en esa boa disposición. Remate, por favor. Ben, remato dicindo, señor alcalde, que, como acabo de decir, se vostede consideran necesario, saben que había un consenso no Parlamento galego sobre unha serie de puntos, nós non teríamos inconveniente ningún en votar a favor do punto 1, que se reconozca a realidade da Comunidade Autónoma Gallega e da comarca de Ribeira Barbanza en relación tal. Tampouco temos inconveniente ningún en votar o punto 2, que con carácter previo a la aprobación da modificación tal, o que xa temos reservas con respecto ao punto 3. Se nos deixa votar por puntos, sabe que eses dous, o punto 1 e o punto 2, terán o noso voto afirmativo. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Simplemente unha cuestión, antes de dar paso ao seguinte grupo. Como non vexo ao señor Colmenares, presidente de ENCE, por aquí, voulle recordar que en sí está por aquí, que é a Asociación Galega de Empresarios de Depuradoras e Moluscos, que, aparte de esta asociación, pois tamén integra a Federación Galega de Cofradías, é dicir, todas as cofradías de Galicia, a ANFACO, toda a industria conservera de Galicia, a Promar, clúster de agricultura de Galicia, e FEMES, produtor de mexillón. Non sei se a empresa Paquito está en algunha delas, seguramente sí, pero seguramente tamén ha de estar bastante preocupado co que está acontecendo. Por lo tanto, son cuestións reales que xa están influindo en empresas reales, en traballadores reales, en economías reales, en a realidade do que vivimos e por que chegamos aquí, que é o mar e todas estas industrias que nos deron a vida para chegar a donde hoxe estamos. Ten a palabra, señor Vilas. Pero tamén se aplica a ENCE. Tamén, se aplica, as leis aplícanse absolutamente a todo o mundo, entende? É según o que cada un, non me compare usted a ENCE con Paquito, nin con todas as depuradoras que están ao lado da ría, nin co clúster da agricultura e que estén nas mesmas circunstancias. Ahora, se ahora que xa o basamos é en que se a xente lle parece ao que este ali no Ministerio, que só hai que ler as súas declaracións para ver do desenrolo sostenible, a única pata que agarra, que é sempre a ambiental, cando un desarrollo sostenible ten outras patas, como é, entre outras, a social e económica dun pueblo, pois xa me dirá, se lle parece feo Paquito, di, isto é feo, non, aquí teña que ter dúas aguas e ser de tella, non lle dou a revisión, vale. Sí, pero usted o que dixo aquí foi outras moitas cousas, igual que o señor Ferrón. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, difícil é que partindo de mentiras, falsedades, e sendo máis benévolos de atrevidas ignorancias, se poda atopar sequera un chisco de verdade. Un claro exemplo do que estamos dicindo é esta moción presentada polo Partido Popular para aparentemente apoiar ao sector mar e industria alimentario do noso país. Na súa exposición de motivos sucédense unha detrás de outra unha serie de argumentacións que ben saben os seus autores que en ningún caso se corresponden coa realidade, pero que se retorcen, non podemos pensar outra cousa que con mala fe, para tratar de darlle apariencia de verdade e así esparecer pola cidadanía, concretamente polo sector do mar, o que agora vense a chamar fake news, ou sexa, falsas noticias. Sendo, sin dúbida, isto así, atopámonos coa obriga de desmontar unha por unha a secuencia de falsidades coas que se pretende argumentar a necesidade desta moción.
En primeiro lugar, dicir ben alto e claro que o marco legislativo vixente, na actualidade que afecta ao sector mar e industria alimentario, así o pon ou denomina a propia moción, é o conformado pola reforma da Lei de Costas aprobado polo Goberno con maioría absoluta de Rajoy no ano 2013 e o Regulamento Xeral de Costas do 2014, tamén confeccionado e aprobado por este mesmo Goberno. É dicir, o actual marco legislativo que afecta este sector, as leis e regulamentos vixentes que se están a aplicar na actualidade, derívase do mandato con maioría absoluta dun goberno do Partido Popular presidido por Mariano Rajoy. Calquera outra consideración noutro sentido é rotundamente falsa. Afondando máis nesta cuestión, tamén a Lei de Patrimonio das Administracións Públicas que sobre as concesións indica que o seu prazo máximo de duración, incluídas as prórrogas, non poderá exceder de 75 anos, salvo que se establezca outro menor, foi aprobada nun goberno do Partido Popular presidido por José María Aznar. Por certo, lei que prevalece sobre a Lei de Costas, como se recoñece no propio texto legal desta última. Só quedaría sumar a este panorama legal as sentencias do obrigado cumprimento do Tribunal Supremo e do Tribunal Constitucional que afectan a dito marco legal. Polo tanto, compre, insistimos nelo, deixar negro sobre blanco esta cuestión. Todo expediente, toda actuación, calquera cuestión relacionada coas concesións no dominio público marítimo terrestre realizadas polo actual goberno socialista ten como base, e non pode ser de outra forma, o marco legislativo aprobado no seu día polo Partido Popular. Calquera outra interpretación é falsa e constituye unha perversión política que cualifica de indigno a quen utiliza e difunde. En segundo lugar, a moción critica que se estea a manexar criterios para a determinación de concesións que complican a vida ao sector mar alimentario. Por exemplo, o Partido Popular sinala que no texto do borrador incorpórase requisitos novos que xeren inseguridade xurídica e cita expresamente o impacto paisaxístico. Pero calquera poderá comprobar como no actual Regulamento Xeral de Costas do Goberno de Rajoy figuran media dúcia de referencias, baste citar a seguinte. Asimismo, la determinación del plazo de la concesión tendrá en cuenta los siguientes criterios. El impacto paisajístico del objeto de la concesión que se solicita. En terceiro lugar, o Goberno socialista tomou a decisión no seu día de abordar un novo Reglamento Xeral de Costas, fundamentalmente ante a incerteza xurídica e a ambigüedade de criterios producidas polo texto do ano 2014, unha cuestión avalada polos informes da Avogacía do Estado, tomando como base as sentencias que se estaban a producir dentro do Tribunal Supremo e Tribunal Constitucional, como antes vimos de sinalar, e ante as evidencias dun texto que o propio sector entendía que non ofrecía a seguridade xurídica suficiente, deixando ao azar do goberno de turno posibles interpretacións susceptivas ou mesmo contraditorias que non se corresponden cunha boa técnica legislativa, cun procedemento transparente e inatacable de participación pública. Pois ben, despois da análise das alegacións e das conclusións dos traballos dos grupos de traballo, tamén as presentadas pola Xunta de Galicia, o Ministerio tomou a decisión de paralizar o proceso de redacción dun novo Regulamento Xeral de Costas. Dito de outra forma, o Goberno tomou a decisión de non proseguir coa tramitación do proxecto de Real Decreto para un novo Regulamento de Costas. Isto quere dicir que neste momento non está en trámite ningunha modificación do Regulamento Xeral de Costas. Decisión, por certo, na que foi tomada moi en conta a posición adoptada polo Partido Socialista de Galicia. Por lo tanto, presentamos unha moción, unha emenda, que di, primeiro, trasladar ao Goberno de España e ao seu Ministerio para a Transición Ecolóxica e o reto demográfico, Vicepresidencia Cuarta, a necesidade de ter en conta a especial relación co mar que presenta Galicia e, polo tanto, a necesidade de facer compatibles a preservación do litoral e a paisaxe co mantemento dos postos de traballo e a actividade no borde litoral. Segundo, demandar a aplicación da normativa legal, Lei de Costas 2013 e Regulamento da Lei de Costas de 2014 coa máxima flexibilidade posible para facilitar o desenvolvemento de actividades compatibles coa protección do litoral. Terceiro, demandar que calquera futura modificación normativa que afecte a Lei de Costas ou o seu regulamento se faga mediante un diálogo amplo cos representantes dos sectores afectados e as autoridades locais e autonómicas pertinentes,
ademais dos mecanismos xa previstos na legislación, de xeito que se procuren as mellores solucións para impulsar a actividade económica e ao tempo facer a protección do noso litoral. Moitas gracias. O que non comprendo entonces é que por que presenta unha emenda, se está todo tan ben, para que presentarlo? En fin, contradictorio. Quen vai a intervir por parte do PBB? Señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Boa noite a todos e a todas. Ben, decíase aquí por parte de outros grupos que esta moción xa foi prácticamente igual tratada no pleno do 28 de outubro de 2019. Decíamos en aquel pleno que tiña bastantes tintes electoralistas, dado que estábamos a menos de un mes de celebrar unhas eleccións xerais. Se comentaba en aquel momento que había un goberno en funcións e que, polo tanto, non había seguramente razón para en aquel momento estar tan preocupados, sino que habría que estar á espera do que ocurría con ese goberno central que se constituíse, quen iba a salir novamente a tomar as rendas das responsabilidades de goberno neste país. Dito isto, chegado ese goberno de pactos que se fan chamar de progreso ao Estado, vemos que novamente se presenta en este pleno hoxe prácticamente a mesma iniciativa e que ven a petición de unha serie de persoas que teñen uns intereses determinados polas súas empresas que están en funcionamento nestes terrenos do litoral. Dito isto, señor Covas, vostede facía referencia no pleno de outubro que sempre estaba o BNG defendendo esas características, esa característica especial que ten Galicia de esa singularidade de esas actividades vinculadas co mar que están instaladas na zona de costas. E decía vostede que había que estar tranquilos, que vostedes iban a defender sempre ese posicionamento. E que lle vou a decir, señor Vilas? É curioso que cando o Partido Socialista chega ao goberno, sea de un xeito ou doutro, poñen vostedes as industrias en este país patas arriba e as poñen en unha situación realmente complicada. E estou a referir que veñen vostedes con uns criterios de protección do medio ambiente que me parece moi ben, todo eso que temos que concienciarnos con que hai que protexer ese medio ambiente, pero o que non se pode sacar os pés da terra. E non se poden lanzar mensaxes de protección do medio ambiente e despois resulta que ven co exemplo da súa vida diaria e lle importa un pimento o que cas súas accións contamine diariamente, podendo efectuar accións moito menos contaminantes. Teñen vostedes esa característica que chegan ao poder e con esas novas medidas de que vostedes chaman de progreso, resulta que poñen en pé de guerra un montón de xente. E teñen vostede en pé de guerra a todo o sector do traballo desas electrointensivas, porque ven como os seus puestos de traballo están en perigo e como a actividade económica desas zonas se vai a ver tremendamente perxudicada. E agora resulta que temos que están moi preocupados todo o sector que ten as súas industrias nesa línea de costas. Miren vostedes que se fan chamar do progreso, leven a este país polo camiño do progreso. Pero nunca van a levar ustedes o país polo camiño do progreso desmantelando empresas. E que se estas empresas que funcionaron sempre, desde que se instalaron aí, no seu sitio, que é necesario que estén aí instaladas para realizar as súas actividades, que xeneran emprego, que xeneran riqueza no entorno no que están instaladas, teñan vostedes sentidiño e deixen a xente traballar. E dígolles máis, deixen vostedes de crearlle problemas a xente que aporta en positivo a este país. Porque teñen vostedes
a responsabilidade de non destruir empleo, a responsabilidade de intentar crear máis empleo. E como teñen vostedes esa responsabilidade, non me veña vostede que a preocupación desta xente ora ven pola norma do 2013. Porque se esta xente estuvera preocupada pola norma do 2013, tería salido á calle no 2013 e no 2014. E esta xente está ahora movéndose. Quero lle dicir con isto que, por outra parte, ninguén destas asociacións, o cual tamén, pois, desde o meu punto de vista, é, digamos que, un fallo pola súa parte, porque se ao mellor non a esas grandes asociacións, pero si a un nivel pequeniño como son as cofradías locales, si realmente están tan interesados e tan preocupados por esta cuestión, o lóxico sería que si queren que esta moción sala aprobada dende o Concello de Ribeira, que falaran con cada un dos grupos políticos que conforman esta corporación. E non foi así, porque non falaron con ningún membro deste partido de quen lles está a falar. Dito isto, que lle queremos aportar a esta xente? Que, dende logo, non vai a ser o Partido Barbance Independiente quen dé un voto para pôr en risco ningunha acción. Nós somos un partido a nivel local. Este tema é un tema estatal. Teñen todos vostedes representantes a nivel do Parlamento Español para buscarlle solución a este problema e para darlle unha viabilidade a todas as industrias que están instaladas en esta zona. Ahora ben, dito isto, non vamos a ser nós un atranco para que esta xente encontre un obstáculo en este partido para que esta cuestión non teña o respaldo suficiente, aínda que sexa simbólica en Madrid. Por que? Porque consideramos que é un tema do suficientemente calado e importante, que hai unha responsabilidade de manter e garantir a prosperidade das zonas e manter e garantir os postos de traballo que hai creados en torno a todos estes sectores, que son moitos e teñen un peso económico que entre as actividades directas e todo o que moven indirectamente estamos falando de unhas cuantías e de moitos postos de traballo. Polo tanto, señor alcalde, con nós non falou ninguén. Nós, en esta moción, concordando con co espírito da mesma, ímonos abster porque, de verdad, que se realmente as cofradías de aquí estiveran realmente interesadas e preocupadas polo posicionamento deste grupo, algunha delas debería ter levantado o teléfono ou contactado con algún de nós. Mais nada, moitas gracias. Gracias. Bueno, usted sabrá a razón se lle parece suficiente que un tema de forma afecte ao fondo, pero en fin. Señora San Pedro, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Pois simplemente puntualizar que esta moción é verdad que se presentou xa alá no mes de outubro, pero volve aquí pois por iniciativa do sector. A vez anterior presenteina como voceira do Partido Popular, pudo parecer, como ben se dixo aquí, que era un momento electoralista. Este ano pode ser momento electoralista calqueira, porque volvemos a estar cunhas eleccións ás portas, pero ao final resultou que os intereses deste partido, os intereses deste equipo de goberno, eran os mesmos que os do sector. Eu, de verdade, que tufo electoral, aprobouse en Moaña, aprobouse en Cambados, aprobouse no Grove, en Camariñas, o alcalde do Concello veciño, o señor Martiño, do Concello de Boiro, foi el mesmo quen presentou esta mesma iniciativa. Foi presentada por grupos de diferentes colores. O que nos trasladaban, ademais, dentro do sector, é que necesitan a todos os partidos políticos de Galicia, sen cores, sen ideoloxías políticas. Ademais, é que creemos que Ribeira é o Concello de Galicia con maior peso social no ámbito do mar. Por iso, creo que, ademais, é clave que esta corporación sexa firme, sexa unánime na defensa de un sector tan importante para nós, que é a base da nosa economía, pero tamén é seña de identidade da que presumimos a maioría das galegas e dos galegos. Eu insisto nunha cousa, está moi ben lexislar desde Madrid, pero hai que baixar ao barro, hai que falar co sector, hai que negociar, e hai que ser flexibles coa lei, como ben di ademais o señor Vilas, o Grupo Municipal Socialista, de xeito coherente e xeneroso, nesa enmenda que recoñece que para este proceso é necesaria ese diálogo, ese entendemento, esa flexibilidade, e iso tamén é de agradecer. Eu, de verdad, que animo a todos os grupos
a defender aos nosos veciños, as nosas veciñas, igual que facíamos coa sanidade galega, pois igual, porque miren, nesta corporación, ademais, presúmese moitas veces de que hai moitos integrantes da parroquia da Guiño. Eu penso que ao mellor en algún non se pararon a pensar que hai veciños como os propietarios do carro de Aguiño, pois que sen ir máis lonxe, teñen unha gran preocupación tamén con este cambio na lei. Pois nós nos preocupamos tamén, a nós nos preocupa o que lles preocupa aos nosos veciños, aos veciños da nosa ribeira. Polo tanto, amigos, amigas, esta situación de desamparo pois vai moito máis alá dunha campaña política. Estas medidas feitas á presa e correndo pois non se poden consentir nun Ministerio de Transición Ecolóxica que debera, como mínimo, realizar un estudio socioeconómico para valorar o alcance de unha modificación deste calado nunha comunidade como a de Galicia. A estas alturas, de verdade, o Ministerio pois debería actuar dun xeito serio, dun xeito rigoroso e, sobre todo, dun xeito respetuoso cunha comunidade autónoma como é Galicia, porque Galicia é mar. E, polo tanto, nun exercicio de responsabilidade, eu penso que se deberan de deixar de aplicar este regulamento hiperrestritivo, que deberan sentarse co sector, de sentarse coa xente, falar cos nosos veciños e con todos os que nos acompañan aquí hoxe, e deberán, ademais, garantizar a retirada formalmente da modificación do regulamento, señor Vilas, porque eu ainda non escoitei a ministra manifestarse sobre eso. Hai voces políticas que din que se vai a parar hasta despois do 5 de abril, pero penso que non hai nada aínda de xeito serio e por escrito. Polo tanto, eu de verdade tamén quixera dicirlle que agradécese pois esa enmenda na que recoñece que faltan pois certo talante a hora de presentar pois esta modificación, pero eu despois de tela comentada coa xente a que represento hoxe, que me dou esta moción, pois me din que esta é a moción que les presentan e que eles pois o que presentan isto e que non o van a modificar. Gracias. Eu non vou entrar xa no que é en sí as argumentacións. O simple preocupación do sector debía ser bastante motivo para todos vostedes. Ademais, preocupación que xa ten claros pois exemplos para que así sea. E volvo a repetir, na comarca o exemplo de Paquito, ou que se este dicindo criterios de como non está ao lado do mar, pero como non ten por que necesariamente estar ao lado do mar, non lle prorroga. É igual. É dicir, perdemos uns cuantos puestos de traballo, que máis dá se son de galegos. Eu realmente o que sinto é que en materia de mar este pleno sempre había actuado con unanimidade. Eu acordo ir a Madrid a protestar co goberno de Aznar polo convenio con Marrocos, porque afectaba a barcos galegos, afectaba a barcos de Ribeira. E cada vez que tuvo un problema ao mar, este concello estuvo absolutamente sempre co sector. E que hoxe salira aprobado por unanimidade esta moción non era un éxito do Partido Popular, era un éxito de todos vostedes como representantes dos ribeirenses que viven do mar. E de todos os que viven na ría do mar. E de todos os que viven en Galicia do mar. E de todos os que teñen a súa preocupación porque unha interpretación restritiva a través dun reglamento dunha lei lle poda mandar o seu puesto de traballo con perdón ao carallo. E por eso realmente hoxe sinto tristeza de verdad que vostedes o vexan como algo que só beneficia ao Partido Popular cando aquí se dixo que esta era unha moción que o que intentaba era representar a un sector nun momento en que nos piden a nosa axuda. E era doado de verdad que vostedes puderan en este momento facer algo que seguramente a ese sector lle iba a encantar, que é o puerto máis importante de Europa, de que tanto presumimos, a empresa conserveira máis importante de España, as bateas máis geniales do mundo mundial. E todo eso
No, o carro de Aguiño. Váyalle a preguntar. Cando queira lle pregunta aos propietarios do carro se están preocupados ou non. Cando queira lle pregunta ao patrón maior de Ribeira e aos das cofradías se están preocupados ou non. Cando queira lle pregunta aos traballadores de Paquito se están preocupados ou non. Cando queira lle pregunta a esas empresas que todavía temos aquí que están vía concesión e non lle vayan a aplicar o período máximo de prórroga e si aplicado desde o día en que empezou eso, lle pregunta se están preocupados ou non. E iso é o que lle pedía ao sector, que nos uníramos hoxe todos para decir nada, que non lle están dicindo nada, lle están dicindo Galicia diferente. Galicia non é Levante. E nós temos moitísima xente que vive desto. E queremos que goberne quen goberne se atenda a esa xente. Eso é o único que pedían. E de verdade, para min é tristísimo, tristísimo que este pleno hoxe non está pensando en eso e está pensando se é un éxito do Partido Popular. Mire, estou dispuesto a non votar o Partido Popular se todos ustedes votan a favor. Mire o que lle digo. Estou dispuesto a que todos ustedes voten a favor e non somos os que nos abstemos, para que vexan que ese é un éxito de Ribeira e de todos os que creemos nun sector que fixo chegar a Ribeira onde estamos. Porque non foi Ence, nin foi as minas do Touro. Foi ese sector que ahora se ve amenazado e nos pide a súa axuda. Punto. Así é. E vostedes decidirán. E como dixo a miña portavoz, a emenda que presentaba o señor Vilas, o sector non a considera e eu vou a facer o que o sector me pide. Alá cada un ca súa aportación en este momento. Perdón, señor alcalde. Sí, dígame. Eu lle fixe unha petición de que se pudera votar por puntos, porque nós queremos votar a favor o punto 1 e o punto 2. Non me responderon. Home, e tampouco crear alarma innecesaria, porque, vamos... A ver. No, eu creo alarma. Eu lle estou dicindo que está preocupado. Non van quedar fora mañá. Señor, non estamos tampouco en ese plan. Señor alcalde, non hai tal modificación do regulamento de... É a interpretación dun reglamento que xa co antigo, mire como están aplicando cando ninguén o aplicou así, como para máis que teñan encima da mesa o risco de un reglamento de unha señora ministra que cree que el cambio climático é igual. Miren, eu non sei a onde subirá a marea ou non vai a subir, pero, inda que non suba a marea, a todo este sector o manda ao carallo. Vale? Está preocupado por unha parte de ese desenvolvemento, solo por unha, que inda por encima estas empresas, ninguna delas está perjudicando eso. Entonces, si lle parece, pois vamos a votar en primer lugar a emenda como marca o noso reglamento. E só decir unha cousa, que xa que vostedes non están preocupados, eu digolle que poden empezar a estalo porque hai empresas que só lle quedan 3 anos. 3 anos. A ver que empresas con 3 anos invirten, melloran ou simplemente xa están buscando como facer un ERE ou outras cousas. Hai empresas que lle quedan 3 anos de vida a día de hoxe. Señor alcalde, hai prórrogas extraordinarias que se poden realizar hoxe en día. E hai unha moción que ten vostedes encima da mesa que presenta o sector e que pode votala a favor ou non. Entonces, empezamos polo que é a emenda do señor Vilas. Vai poder votar por puntos a... Primeiro hai que votar a emenda do señor Vilas. Pero estaría ben saberlo. Pero usted sabe que eu sempre digo antes de votar como se pode votar ou non. Vale? Vale. Entonces, votos a favor da emenda do señor Vilas. Votos en contra. Queda esgotada o que é a... Si, abstencións. Unha. Non sale adiante o que é a emenda. O señor Vázquez Covas pide que se voten en 2 votacións diferenciadas, o punto 1, 2 e 4 por unha parte e o 3 pola outra. Votos a favor do punto 1, 2 e 4. Votos en contra. Abstencións. Quedan aprobados estes puntos. E agora paso a votar o que é o punto 3. Votos a favor de o mismo. Votos en contra. 3, 5. Abstencións.
queda aprobada na súa totalidade a emenda, pero eu creo, sinceramente, yo digo, que o que querían os propoñentes hoxe non o conseguiron en este pleno. Eu, sinceramente, sinto unha gran tristeza de que por primeira vez este Concello non estuvera á altura das súas xentes e dos intereses da súa xente. Moitas gracias e pasamos ao punto seguinte e agradezco o comportamento e a presencia dos grupos que presentaron esta proposición e lle desexo a mellor das suertes e máis apoio a próxima vez nos lugares que o demanden. Moitas gracias. Moitas gracias. Moitas gracias. Pasamos ao seguinte punto, que é a proposición do PSOE presentada pola señora Rial para garantir a igualdade de trato entre parellas de feito e as casadas no acceso á pensión de viuvez. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Buenas noches. Paso a leer la proposición. Las personas registradas oficialmente como unión de hecho que sobreviven a su pareja experimentan en nuestro país una discriminación para acceder a la percepción de la pensión de viudedad respecto a los que eligen el matrimonio como modo de convivencia. Al miembro que sobrevive la pareja se le exigen requisitos para la percepción de la pensión de viudedad que no se exigen en los supuestos donde la pareja se reformaliza como matrimonio. Esta diferencia de trato no tiene excusa objetiva que actualmente la justifique. De acuerdo con la Ley General de la Seguridad Social, modificada en el año 2007, el miembro que sobrevive a la pareja de hecho fallecida deberá acreditar para percibir la pensión de viudedad que sus ingresos durante el año natural anterior no alcancen 50% de la suma de los ingresos propios y de los de la pareja fallecida durante el mismo periodo, o que no supere el 25% en el caso de que no existan hijos en común con derecho a la pensión de orfandad. Esta regulación supone una doble discriminación. De una parte, se exige que el miembro fallecido de la pareja ganase más que el que sobrevive para poder percibir la pensión de viudedad, requisito que en ningún caso se exige al cónyuge que sobrevive en el matrimonio, y de otra parte se establecen requisitos diferentes en el caso de que existan o no hijos menores en común con derecho a la pensión de orfandad. En el caso de que no se cumplan estos requisitos, se reconocerá el derecho a la pensión de viudedad cuando los ingresos de la pareja que sobrevive resulte inferior a 1,5 veces el importe del salario mínimo interprofesional. Con esto, la norma trata de garantizar la pensión en los supuestos de necesidad económica, pero la finalidad de la pensión de viudedad no puede ser la de garantizar un mínimo vital, sino la de remediar el daño que se produce en la familia al disminuirse los ingresos por causa del fallecimiento de uno de los miembros de la pareja. La modificación del año 2007 establecía por primera vez en el ámbito normativo la posibilidad de cobrar la pensión de viudedad en los supuestos de las parejas de hecho. Esto supuso un importante avance en los derechos de las parejas de hecho, así como el reconocimiento de esta realidad en ámbitos tan dispares como el tributario o el penal. Pero la ley trataba de que se acreditase, además de la convivencia efectiva, la dependencia económica de la pareja que sobrevive en porcentajes que dependen en función de la existencia o no de hijos en común con derecho a la pensión de orfandad. La ley tampoco valora que la situación económica en el momento del fallecimiento pudiera mantenerse estable en el tiempo o que esta situación sea puramente circunstancial, como puede ser el caso de los trabajos de contrato temporal. Que se exija una cierta dependencia económica de uno de los miembros de la pareja de hecho para optar a una pensión de viudedad es discriminatorio. Que solo se tenga en cuenta los ingresos de la pareja que sobrevive en el momento determinado, que es el año anterior al fallecimiento de la pareja, también es injusto. La realidad social que se trata de regular cambió sustancialmente, por eso entre 1.100 matrimonios. Esto supone que el 14,41% de la población opta por inscribirse en un registro oficial de parejas de hecho frente al 85,59% que optan por el matrimonio. Otro dato importante es que en nuestro país el número de viudas es muy superior al de viudos, lo que ostenta que en la práctica la medida es una norma que una vez más atenta contra la igualdad de la mujer. Por lo expuesto, el Grupo Municipal Socialista del Concello de Ribeira somete a votación la siguiente proposición para, si procede, ser aprobada. Primer punto, instar al Gobierno de España a promover la modificación de la Ley General de la Seguridad Social y demás normas que resulten necesarias para garantizar a los miembros de las parejas de hecho el acceso a todas las prestaciones o pensiones vinculadas a la situación de viudedad en las mismas condiciones que a los cónyuges de los matrimonios civiles. Y como segundo punto, modificamos la redacción inicialmente propuesta en base a la enmienda presentada por el Partido Popular, donde intentamos al Gobierno de España la aplicación de manera retroactiva de estas modificaciones para las familias afectadas por esta discriminación desde la entrada en vigor de la Ley 40/2007 de 1 de enero del 2008. Gracias.
Perdón, non entendín esta última parte. El segundo punto, sí, que inicialmente venía redactado como exigir la retroactividad, sí, más que exigir es instar al Gobierno correcto, para que se aplique Vale. retroactivamente la Exixir modificación. do Goberno a aplicación da retroactividade, o sea, La retroactividad instar al Gobierno ao para que aplique Goberno a retroactivamente. aplicación da retroactividade, correcto, moitas gracias. Resto dos grupos que deseen intervir. Señor Ferrón. Ben, en líneas xerais estou de acordo co que a proposición que se acaba de plantexar. Sí que nos parece máis correcto, máis aterse máis a literalidade que se propón como emenda, non? Porque sin saber nosotros canto iba a supoñer esa retroactividade, e aí esa retroactividade aplicala, exixila a súa aplicación, digamos, rígidamente, creemos que é mellor que primeiro se faga un estudio da cuantificación desa retroactividade e ver da posibilidade de que eso se leve adiante. E permítame que en estas épocas preelectorales eu agradezca que por parte do PSOE se tome como un interlocutor importante para a modificación da Lei Xeral da Sanidade a este humilde concelleiro de Suma Ribeira, pero enorgullezcome deso e nada, pois encantado de apoiar esta norma. Creemos que é máis adecuado, bueno, pues, en esos términos de menor exixencia e máis un pouco mirar a viabilidade e estudiar a compensación económica que isto suporía, non? E legislar ao respecto deso. Moitas gracias. Gracias, sí, señor Pérez. Moitas grazas. Ben, pois, dende o BNG non podemos estar máis de acordo nesta proposición, porque é certo que as parellas e o sistema social vai cambiando, non, co paso do tempo, e aí o que estamos constatando é que existe unha discriminación coas parellas que contraen matrimonio fronte ás que simplemente desexan, pois, ser parellas de feito, non? Unha cuestión, un requisito legal non debería ser impedimento para que esas parellas, pois, poidan ter dereito ás axudas pertinentes, non? Xo dicía na propia moción, non? Tamén hai moitos fillos e fillas, moitas crianzas que nacen fora do matrimonio e non por iso deberían pois ter unha traba legal para que as persoas que fiquen viúvas pois teñan impedimentos a teren axudas non necesarias. Con respecto á emenda do Partido Popular, así que nos creemos que é un pouco máis concreta e sobre todo tamén porque non sabemos canto pode custar a aplicación retroactiva, non? Ademais, se un goberno como o do Estado español aínda non ten uns orzamentos, tampouco se pode prever a súa aplicación, non? Por lo tanto, primeiro, para estudar esa posible aplicación, primeiro, como ben dixen, vala a redundancia, pois hai que estudar, non, canto pode ser o custo e se é viável ou non. O noso entender, completamente de acordo coa proposta. Mas nada, moitas grazas. Moitas gracias, señor Vaz. Ola, boas noites a todos. Como moción cita a grande cantidade de datos que nos aporta aquí o Grupo Municipal Socialista, o modelo de familia tradicional, como se consideraba, obviamente está a mudar. Así vamos son estes datos. E agora existen moitos modelos de familias moi diferentes, o que se consideraba como familia tradicional. E por iso, como tamén comentaba o noso compañeiro Pérez Barral, pois un requisito legal non pode ser unha traba para acceder a ese tipo de dereitos contraídos ao largo do tempo. Como esta situación é unha nova realidade, e por iso é preciso que as leis do Estado muden ao respecto. E como non pode ser de outro modo, o Partido Barbanza Independente votará a favor. Por outro lado, en canto á moción, tampouco consideramos a este partido tan posto nestas leis como para poder poñernos a cuantificar dende cando debe ser esta retroactividade. Por iso, nese aspecto, non podemos pronunciar con tanta exactitude. Moitas gracias. Señora Barrei. Moitas gracias, alcalde. Boas noites a todos e a todas.
Pois ben, señor Real, coincidimos con vostede plenamente, como non podía ser de outra forma, nun tema social como que vostede trae aquí hoxe. Compartimos o espírito desta proposición e entendemos que existen formas de familia, como tamén se comentou aquí, na sociedade na que vivimos, e que a legislación ten que dar cabida a todas estas sin discriminación. Estímase que en España existen 1.800 familias que sufren as consecuencias deste artigo 221 da Lei 40 do 2007 da Lei Xeral de Seguridade Social. Un dos casos máis coñecidos é o da exdeputada do Partido Socialista, Silvia Oñate, a que foi a Eurocámara, ao Parlamento Europeo, a expoñer o seu caso, e era que esta persona había gañado máis que a súa parella no ano do falecemento do mesmo, polo tanto quedou sen pensión. Entendemos que esta é unha doble discriminación tendo en conta que a maioría das xentes son viúvas, as de parellas de feito rexistradas, e mulleres traballadoras, non? De feito, así o fixo constar no seu día a nosa eurodiputada Dolores Monserrat e tamén a eurodiputada do PP, Rosa Estarás, fixo chegar a reclamación ao Ministerio de Traballo e ao Congreso dos Diputados. Para nós, a pensión de viudedez é unha axuda que contribúe a palar a falla de ingresos pola falta dun dos membros da familia, un sostén económico e, polo tanto, consideramos que o artigo 221 da Lei de Seguridade Social é discriminatorio para as parellas de feito rexistradas, especialmente, como xa digo, que as mulleres que traballan e tamén para os seus fillos. Por elo, en sintonía co que vostede mesma afirma na súa exposición de motivos, as parellas de feito deben ter os mesmos dereitos que os matrimonios, seguindo os principios básicos de igualdade que rixen nas institucións europeas. Felicito pola súa valentía a autoemendar unha lei que é do señor Zapatero, e tamén facendo referencia á protección da familia que se acolle no artigo 39 da Constitución. Propoñemos que o Goberno do Estado estude esta posibilidad, xa que é unha regla xeral recoñecida por múltiples sentencias pola xurisprudencia que se debe aplicar a normativa vixente na data do feito causante da prestación. Polo tanto, xa lle digo, vamos a apoiar o punto número 1, no punto número 2, como saben, xa acabo de comprobar que aceptan, presentamos unha emenda coa idea de mellorar a redacción do texto, simplemente, pois, se vostede quere, pois, aceptamos e nada máis. Pola miña parte, nada máis e moitas gracias. Sí, para rematar. Sí, señor alcalde. Nada, pues como dije, modificamos el segundo punto en cuanto a la redacción para, en el sentido que recoge la enmienda, pues es eso, la forma de redactar, mejor que exigir, es pues instar al Gobierno el tema de aplicar la modificación con retroactividad. Muy bien. Entonces, con esas características expresadas pola señora Rial, pasamos xa a votar a súa proposición cos dous puntos, o segundo modificado máis o primeiro. Entonces, votos a favor da mesma, unanimidade, gracias aos presentes, e antes de facer un parón vamos a debatir a última proposición do señor Vilas, que é a realización dun proxecto de apertura, compactación e pavimentación do vial público 9007. Ten a palabra, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, paso á exposición de motivos. Ante as peticións feitas por varios veciños de Olveira sobre a posibilidade de variables de circulación na parroquia e necesidades de infraestructuras viarias, chegamos á determinación de que, entre outros, se podría mellorar o camiño veciñal 9007, pista da Xunqueira, existente entre o lugar de Casanande e o cruceiro do Viso. O estado e condición do camiño encontrase en terra, con charcos e descalces e sin acondicionar na meirande parte do mesmo. O ancho establecese variable entre 3 e 6 metros. Esta situación do rueiro en mal estado impide a súa utilización axeitada por parte dos veciños e propietarios de fincas e usuarios en xeral. Este tramo de vía está grafiado no actual Pexón no plano 8.36A, título 38 de Casanande, e dentro en parte no linde de suelo de núcleo rural C. En virtude do exposto, o Grupo Municipal Socialista do PSOE insta ao Pleno da Corporación Municipal o seguinte acordo.
que polos servicios técnicos do Concello se proceda a realizar un proxecto de apertura, compactación e pavimentación do vial público 9007 entre Casanande e Oviso con cunetas e capa de rodadura, nunha longitude dun 650 metros lineais, co obxectivo de mellorar a conexión e accesibilidade viaria dentro da parroquia de Olveira e, por ende, no Concello de Ribeira. Moitas gracias. Gracias. Grupos que deseen intervir, señor Ferrón. Boa noite. Nesta, como noutras ocasións, temos que repetirnos dende Suma Ribeira no que creemos que sería o desexable e que fora un estudio máis extenso o que concretase despois a actuacións a levar a cabo. Mesmo nosotros non nos vamos a opoñer a que salga adiante esta proposición, pero mesmo xa se reflicte na proposta que di que, entre outros, se podría actuar neste punto, non? E, quizáis, se me ocurre xe a bote pronto, que estes serían temas como esta necesidade indubidable de mellorar o acceso en determinados camiños, en moitos camiños, entre outros, nesa parroquia e en outras parroquias, que quizáis sería un bo exemplo, un bo momento para trasladar máis protagonismo á veciñanza e que sexa a veciñanza que de alguna maneira tamén se implique e que razone e que teña algo que decir, non definitivamente igual, pero teña algo que decir e ser escoitada a hora das prioridades de actuación. E outra cuestión, creemos que non menos importante, é que quizáis digamos, delicadamente ou dialogantemente, pero sí que o Concello debería aproveitar, entre comillas, estas situacións para que tamén, entre as prioridades de actuación nesta noutras parroquias, foran aquelas que están, digamos, respaldadas porque a poboación di maioritariamente que son necesarias, pero que tamén se oferte unha capacidade para que esa vía que vai ser asfaltada teña un ancho mínimo de estrada e que o Concello lle parezca conveniente e suficiente. Entón, creo que deberían ser dous aspectos que se debían ter en conta, non? Unha, o apoio popular e o que vexa o equipo de goberno, que vexa o Concello, que pode ser o número de persoas potencialmente beneficiadas por esa obra, e segundo, que esa obra de asfaltado dun camiño tamén teña os mínimos, non? Entón que saiba o vecindario que para que se faga unha acción pública, un investimento público, que se vai a ese sitio, pois non pode ir igual a outro, pois un dos elementos a puntuar, un dos elementos decisorios, podría ser, ou debería de ser, digamos, a xenerosidade, o sentido común, moitas veces dos veciños, a hora de, ao mellor, mirar menos pola cinta métrica e máis polo interés xeral, e mesmo o interés dese veciño, desa veciña, que ás veces quere mirar tanto a cinta métrica para ver si cedo 35 centímetros ou 65, sin ao mellor ter en conta o beneficio que mesmo en primeira persoa vai obter desa mellora se se fai dunha maneira algo máis xenerosa. E iso é o que tiña que decir. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Señor Vázquez Cobra. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Vilas, vostede aquí tampouco vostede fala de compactación, tal, non fala exactamente de asfaltado. Non fala de asfaltado, non? Iso que decidan os técnicos. Creo que, estando de acordo con que hai que mellorar, porque claro, un ancho de 3 metros, pois hai que mellorarla, pero pudiese buscar, tampouco temos por que andar empichando todas as aldeas, todos os sitios, os parajes que son realmente, que teñen un encanto, ou que se temos que facer un servicio aos veciños, para que teñan un bo servicio, pero podes ter un bo servicio sin que sea, en fin, efectivamente asfalto, non? Entonces, a mí pareceme que se podía intentar facer dunha maneira, facer os servicios aos veciños, pero dunha maneira máis ecolóxica, un tipo de compactación de sábrego, de como se ten feito outras veces de, creo que era cal hidráulico, en fin, sin necesidade de pasar a máquina empichadora. Máis nada, moitas gracias. Señor Mariño. Señor Vilas, nos trae aquí
una moción sobre una apertura, compactación y, señor Cobas, e pavimentación. Hasta donde leo yo, aquí pone apertura, compactación y pavimentación. Pero bueno, una vez visto... Bueno, vamos a entrar en temas de ingeniería, señor Cobas. Pero bueno, aceptemos... Iba a decir de un anuncio, pero bueno, me quedo. Una vez visto, según plano de ubicación in situ, a priori veo que usted, señor Vilas, pide pavimentación, pero hasta donde llegamos, nosotros el problema puede ser más que pavimentación, no voy a discutir ahí con el señor Cobas, el problema yo creo que puede estar en el tema de apertura. Nuestro grupo, el Partido Balanza Independiente, espera y desea que no haya ningún interés particular en este tema, sino que sea, por supuesto, para mejorar el bienestar de una gran mayoría de vecinos, como no podía ser de otra manera. Pero mire usted, señor Vilas, visto el tema, nosotros le diríamos que también hay otras zonas en esa parroquia, como el saneamiento en la zona de Río, en alguna zona de Río de Abaixo, la carretera de Iñeiras. Pensamos que también puede tener bastante prioridad, dado que es un tramo de mucho tráfico, aceras en tierra, con hierbas, con asfalto en mal estado. Hay también falta de iluminación en esa parroquia, como usted bien sabe, en el pabellón polideportivo de Sirves. Le hago mención de estos temas, por supuesto, sin menospreciar en absoluto su moción, pero le planteo esto de cara a economizar recursos si se encuentran problemas importantes de gasto en el vial que usted nos trae. Digo esto pues que creo recordar que hace algún tiempo ya había alguna negativa de algún vecino en ese vial. Y hoy en día ya le avanzo que, hablando así como alguno por ahí, alguno ya empieza a decir que si por el desnivel en los lindes ya quiere algún muro de contención, etcétera, etcétera. Por lo tanto, se pueden incrementar mucho los gastos. Le vamos a apoyar su moción, aunque tenemos aquí una enmienda del Grupo Popular que siempre quiere poner su guinda. En este momento, pues bueno, la enmienda del Grupo Popular pues viene a decir realmente lo que nosotros venimos diciendo hasta este momento. Por lo tanto, yo le invito a trabajar juntos, porque juntos podemos conseguir que este equipo de gobierno se fije en hacer mejoras en las parroquias. Y mire usted, ya que aquí también se decía hace un momento que había gran número de concejales de la parroquia de Aguiño, yo también le digo que también hay una concejal en este momento del equipo de gobierno de esta parroquia de Olveira, vecina de esta localidad, y veo que a lo mejor puede tener otras prioridades y abandonar su parroquia y no haber traído estos temas anteriormente. Por lo tanto, ahí estaremos con ustedes, con todos los demás partidos, trabajando con temas pendientes de Olveira, de sus vecinos y vecinas, aunque la concejala pues no traiga temas de Olveira. Nada más, muchas gracias. Gracias. Simplemente una cuestión, señor Mariño. Independientemente, coincido con vostede que as prioridades teñen as que marcar os veciños e os representantes, pero a veces tamén hai algún tipo de subvención ou axuda que é precisamente para este tipo de camiños. Entonces, nun momento determinado tamén podía ser o caso de que calquer apertura, por decirlo así, de este camiño, igual que de outros, pudera ser prioritario dentro desa liña de actuación, non da parroquia, que o dirá pois a súa representante, señora Pereira. Buenas noches, gracias, señor alcalde. Primero decir que pena venir a pedir ayuda y que la gente se vaya como se fue, sobre todo de un concello que vive del mar como nuestro. Me parece tan triste y de una pobreza moral tan grande. Pereira, perdón. Señor Vilas, le agradezco el interés que muestra usted por los caminos de la parroquia de Olveira, muchísimo. La falta de interés que tengo yo, según el señor Vicente Ibricios. La prioridad de este gobierno fue siempre proporcionar servicios básicos a la parroquia. Por ejemplo, agua, luz, saneamiento y los pavimentos adecuados, pero sobre todo donde existen viviendas. Ya se lo voy a comentar, señor de Bricio, están aprobadas las aceras de Iñeiras, se va a pavimentar, que se acaba la obra de saneamiento en Sirves, la obra ya está aprobada, está licitada por el señor Nemesio Ordóñez. El camino que usted menciona, señor Vilas, mire, de Casanande al crucero del Viso. Casanande, como puede ver, hicimos un gran esfuerzo en ella.
se pavimentó, se le puso piedra, se le puso saneamiento, se le puso el agua y se paró justo en ese camino que dice usted. Del Viso a ese camino también se paró, porque nos encontramos en el medio con dos propiedades. Tienen dueños, señor Vilas y señor Vicente de Bricios. Y para abrir un camino hay que hablar antes con los dueños. En esas dos propiedades que se encuentran en el medio hay unos muros importantes y hay un desnivel importante. El crucero del Viso tiene vías alternativas, no solo esa. Si pasa algo como pasó, por ejemplo, en el hueco que salió en la carretera de Corruedo, pues mire, que por cierto, tenemos que agradecer la rapidez con que solventó este problema la Xunta de Galicia. Pues tienen vías alternativas por las que pueden salir, como puede ser Olveira de Riba, Reiriz, e incluso por una que tienen paralela, que va a salir casi al cruce de las dunas. Yo creo que sería más importante aperturar otros caminos que si no tienen más salida que una. Como decían antes, para aperturar este camino lo primero que tenemos que hacer es hablar con los vecinos, como así le presento la enmienda. Señor Vilas, hay muchísimos caminos abiertos, se lo digo a todos ustedes, a todos mis compañeros, aunque no le preste mucho interés a ellos. Muchísimos caminos abiertos que necesitan, que ya están abiertos y necesitan, por el tiempo y por el uso, necesitan reparación. Aquí, como decimos los del PP, tantas mentiras, tantas falsedades. Yo no sé si tendré buena fe, señor Vilas, si lo invito a venir conmigo a la parroquia, para que vea y prioricemos. A mí no me importa, de verdad, como decía el señor Vicente Bricios, depende con quién, claro, de Bricio, perdón. Yo entendía que era de Vicios, fíjese, perdone. Pues de Vicio, vale. Ahora no me importa ir compartir y opiniones. Claro, depende con qué. Me encantaría ir con usted a la parroquia de Olveira, eso sí. De buena fe, señor de Vilas. De buena fe. Y sí, de buena fe. Y para evitar el sol, con sombrero de ala ancha. La visera se la dejamos a otras personas que pueden comprarla. Espero que acepte mi invitación, espero que acepte mi moción y le doy las gracias por pensar tanto en mi parroquia. Gracias, señor Vilas. Moitas gracias, señor Pereira. Para rematar, señor Vilas. Bueno, pois agradecer a todos os grupos a disposición para aprobar esta proposición. Consideramos que é un beneficio a apertura desta pista para os propietarios lindantes e en eso hai que basar pois o convencimento desas persoas para que se poda proceder á súa apertura, pero sobre todo é para todos os veciños en xeral. Evidentemente hai outros materiales que non teñen por que ser asfalto, que o sabre, zarzo, zahorra, pero bueno, tamén hai hormigón, empedrados e outros elementos que se pode poñer como pavimentación. Se hai deficiencias na parroquia en outros lugares, pois habrá que presentar as proposicións adecuadas e que así o reflexen e votaremos en consecuencia. Sobre visitar a parroquia, señora Elvira Pereira, acepto a esa invitación e cando considere oportuno visitamos a parroquia de Olveira. Gracias. Bueno, moitas gracias. Entonces pasamos a votar a emenda que suxire conversas antes cos veciños para ver a posibilidade de facelo e despois, en todo caso, facerse a redacción do proxecto. Votos a favor desa emenda? Pois queda aprobado por unanimidade. Son en estes momentos as 10:03, as 10:33 aquí. Se tardamos 22 minutos por moción, acabaríamos todas e despois, en todo caso, mandaríalle a resposta por escrito dos rogos e preguntas.
Hai que apuntar. Eu invito aos bocadillos ali na... Oi, alquilamos un minibús xa. Eu invito aos bocadillos. Non sigáis, sino que non
se controle con máis asiduidade os puntos máis sensibles de vertidos, lixos e cascallos, priorizando as zonas máis frecuentadas ou ambientalmente máis sensibles. O segundo que propoñemos é que se leven adiante os pasos necesarios para eliminar o vertedoiro incontrolado que hai na referida canteira. E quizáis propoñemos que quizáis sería bo que se lle dera un uso en sintonía co entorno natural onde está e que quizáis propoñemos tamén que unha parte desa zona, unha parte controlada, poda ser darse unha actividade controlada de compostaxe orgánica, tamén de materiales de poda e materiais de limpeza de xardíns. Propoñemos tamén, terceiro, que se dote dos medios necesarios para o tratamento e titulación dos refugallos de obras e reciclar ou enviar ao punto limpo o resto de lixo, como poden ser cacharros de pintura, electrodomésticos, isto. E como cuarto punto da proposición, que no contexto do que estamos falando, non? E a raíz de que facemos referencia que hai unha nova normativa europea que está como co horizonte no 2035, en que alá no 2035 se exixe ou se quere exixir ou se está como meta que haxa unha reciclaxe dos lixos que alcance o 65%. Nesta proposta facemos fincapé no que creemos que é necesario, sempre é necesario, non? Pero que neste aspecto tamén é necesario, por suposto non exclusivamente no noso Concello, pero de aquí do que estamos a falar, da necesidade de levar a cabo unha campaña pedagóxica continuada da ciudadanía para instar un maior e mellor reciclado dos residuos xerados de todo tipo. E tamén intentar camiñar de cara a que se facilite, se dé unha estrutura axeitada para facilitar o cumprimento no futuro e no presente da normativa europea. Como unha proposta concreta que creemos que é relativamente doada de poder comezar a poñerse en práctica, propoñemos que se comece coa campaña de reciclado de materia orgánica coordenada polo Concello en colaboración ca veciñanza, que consideramos que pode ser axeitada como inicio pola accesible da súa posta en práctica e polos probados beneficios ambientais e mesmo económicos que conleva, non? E que sí que creemos que é moi importante que continuamente vayamos perfeccionando todos, no que a veces non é tan sinxelo Vaya rematando, por favor. No que a veces non é tan sinxelo labor de colaborar con todo o que este no noso alcance a nivel individual, de facer axudar as institucións, as organizacións, as empresas a que a nosa colaboración na nosa persoal na reciclase sexa o máis eficaz e o máis axeitada posible. Gracias, señor Ferrón. Señor Pérez. Grazas. Ben, pois, dentro do BNG estamos completamente de acordo coa proposición presentada, basicamente porque os problemas dos vertedoiros estánse dando de maneira constante no noso municipio, e ademais non é só do noso municipio, non, senón que tamén nos chegan tamén problemas que existen noutros concellos, e vimos que recentemente hai moitas empresas que teñen unha mala praxe e que iso conleva a un deterioro da natureza que temos que padecer todos, non? Non é infrecuente, por exemplo, pasear polo monte e ver cascallo, residuos de obras e demais que hai empresas que esparcen polo municipio para non ter que pagar o punto limpo, non? Entón, nese sentido, dentro do bloque, o que queremos propoñerlle tamén ao equipo de goberno é que tamén faga campañas de vixilancia naqueles puntos onde sexa frecuente o vertedoiro, non? Os puntos de vertedoiro, porque moitas veces son puntos nos que se reitera a vertedura. E despois tamén, así como hai na estrada que une a Pobra do Caramiñal con Oleiros, tamén hai unha sinalización nos que detalla e informa das contías das multas. Iso tamén pode ser positivo para contribuir na disuasión das persoas que queiran facer ese tipo de verteduras. Por outra banda,
Aquí o señor Ferrón tamén fala da reciclaxe dos residuos. Concretamente, estamos de acordo porque son as normas que tamén se está dotando a Unión Europea para reciclar e reutilizar os residuos que se xeren e o lixo, pero no tema da materia orgánica non se trata tanto de reciclala, senón como de compostala. No noso grupo fixemos unha emenda que é de engádega porque non queríamos tampouco trastocar o sentido da proposta, no que propoñemos que o Concello de Ribeira promova a compostaxe de residuos orgánicos mediante a instalación de composteiros comunitarios e mediante tamén composteiros individuais. Por que digo isto? Porque en 2020 a Unión Europea recomenda que a compostaxe de residuos orgánicos sexa do 50%, e Galiza non está traballando nese sentido. Si estamos traballando, por exemplo, concellos do Bloque ou a Deputación de Pontevedra co Plan Revitaliza, que está supoñendo non só que se estea compostando a materia orgánica, senón que tamén está facendo que as facturas que teñen que pagar os concellos en concepto de canon a Sogama estea reducíndose, porque, como saben, Sogama queima o lixo nunha planta incineradora e que, polo tanto, iso non redunda na mellora do medio ambiente. Polo tanto, neste sentido, vai a nosa emenda de que se reduzan as toneladas que podemos enviar a Sogama e que, polo tanto, esa compostaxe de residuos orgánicos pois que redunde na mellora do abono de xardíns municipais ou daquelas persoas que desexen recollelo. Non está funcionando, é un plan que está funcionando en moitos concellos deste país gobernados polo Bloque e que, polo tanto, vemos que ten un sentido positivo. Non? Con respecto tamén aos vertedoiros, dentro do Bloque, pois propoñíamos tamén que o equipo de goberno, aparte de vixiar os puntos de vertedura asiduos, pois que tamén poña isto en coñecemento do Servizo de Protección da Natureza, porque ao mellor moitas veces pois pasamos a recollelo e ao mellor o Seprona non se entera, non? E por último, quería preguntarlle ao señor alcalde se o Servizo de Limpeza ten algún tipo de cláusula no contrato no que se recolla que teñen que recoller as verteduras. Non sei, por iso pregunto, máis nada, moitas grazas. Gracias. Sí, Gerardo. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, estamos de acordo ca proposición para erradicar os vertedoiros incontrolados do municipio, en que se controlen as zonas de acopio onde se fai asiduamente, e tamén en que se penalice ao infrator ou infratores de efectuar estes vertedoiros controlados, de poñer estes residuos ali, como son as zonas de Couso, San Alberto, Parque Natural e demais. Tamén a favor de aplicar a normativa europea sobre a reciclaxe e xestión de residuos que foi aprobada neste pleno municipal. Con respecto ao tema do compostaxe, aquí na zona urbana, polas noticias que temos da cidade de Pontevedra, non consideramos acertada esta medida. Si somos receptivos á idea do equipo de goberno para adquirir os terreos da Comunidade de Montes no Cementerio dos Animais, a cada canteira, e que se traten os residuos a través de xestor autorizado. Gracias. Gracias, señor Pardavila. Ten a palabra. Por dar a palabra. Señor Ferrón, non hai só esos puntos que vostede... Na subida de Palmeira a Moldes, hai un punto máis arriba do campo de fútbol que alquilo sacheo de cascallos, algunha tele polo medio e outras cousas. Dende o primeiro estamos de acordo con esa moción, pero díalle de engadir algo máis, porque vertedoiros incontrolados dan noso, pero non menos noso dan pasear por Ribeira ou parroquias do Concello, pois hai outra clase de vertedoiros, e refírme aos excrementos dos cans. Hai rúas que non se vai moi atento ao que pode ver no chan, pode levar un selo non desexado. Dende o noso grupo entendemos que a loita é complexa. Entendemos que dende o Concello teríase que poñer máis medios para evitar isto. Os cans non teñen culpa, pero si as persoas que os salen a pasear. A estas persoas sí que merecen unha sanción. Se non hai civismo, irá todo a paseo. Si queremos que veña xente de fora a visitarnos, temos que demostrarlle que somos un Concello limpo, para que teñan gañas de volver.
Por lo tanto, eu, desde o noso grupo, pediríamos os medios, porque o que máis doi é o peto da xente. Se se sanciona económicamente, igual os canciños non andarían tan ceibos como andan por a calle. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Pérez Outoiral. Bueno, boa noite, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. Señor Ferrón, nós somos conscientes da existencia de puntos de vertido de residuos no noso término municipal. De feito, traballamos dende fai moitos anos xa para a súa eliminación. Neste traballo, contamos tamén ca colaboración periódica da Consellería de Medio Ambiente e Xunta de Galicia dentro do subprograma de eliminación de puntos de vertido incontrolado e de residuos. É un traballo continuo e non se aprecia, xa que con frecuencia volven a aparecer vertidos de residuos nos mesmos puntos de sempre. Nos últimos 12 meses, o Concello de Ribeira, cos medios propios, eliminou puntos de vertido incontrolados, pois mire, vou a dicir algúns, Couso, Castro Catía, Palmeira, Pedra das Cabras, Campo de Fútbol de Artes, San Alberto, Palmeira, Leán Grande, Playa da Recabeira e así hasta 16 puntos de vertido que se limparon este ano. Neste mesmo período, ademais dos vertidos incontrolados en espacios pouco accesibles e moi escondidos, se realizan diariamente a retirada de vertidos en vías urbanas depositados sin permiso previo. En este caso, retirados no ano 2019 foron 3.961 retiradas de enseres da vía pública. Con respecto ao terreno localizado na Estrada de Noia, na zona da Canteira, trátase dun terreno privado, uns 70.000 metros cuadrados, e foi cedido ao abeiro dun convenio asignado entre o Concello de Ribeira e a Xunta Veciñal de Artes. O Concello verte terras procedentes das limpezas e perfilados das gabias dos camiños da súa titularidade. De conforme co establecido no artículo 4 da Lei 10/2008 do 3 de noviembre de Residuos de Galicia, as terras e rochas non contaminadas utilizadas para a restauración e o acondicionamento non teñen consideración de residuo. Tamén se fai uso deste terreno como depósito ou acopio temporal de pequenas cantidades procedentes das obras de mantimento que se realizan por medios propios hasta o seu traslado ao vertedeiro controlado. Instalamos limitacións físicas para o acceso aos vehículos, colocación de grandes pedras na entrada, etc. Pero, bueno, o civismo xa se sabe como é imposible evitar que saquen as pedras e que volvan a entrar para dentro e volvan a depositar os residuos. O Concello tamén ten unha relación dos puntos de vertido de residuos e vai procedendo de forma progresiva e segundo a disponibilidade tamén dos medios que temos a súa eliminación e xestión adecuada dos residuos. A Oficina de Medio Ambiente é a responsable de coordinar estas retiradas. Non obstante, cando os vertidos se producen en terrenos de titularidade privada ou de competencia de outras administracións como Aguas de Galicia, Demarcación de Costas, a Axencia Galega de Infraestructuras, o procedimento resulta máis lento e complexo, xa que é preciso requerir aos responsables subsidiarios para que procedan a estas retiradas. A canteira seguirá usándose para as operacións referidas, fundamentais, nos traballos que desenvolven as brigadas municipales. Os residuos de construción e a demolición son entregados ao xestor autorizado e os restos de poda son triturados na súa maioría. Ao respecto da nova Directiva Europea en materia de xestión de residuos, indícolle que somos plenamente conscientes dos seus obxectivos e por ese motivo, dentro do proxecto máis Ribeira Atlántica 2020 está prevista a elaboración dun plan de xestión de residuos municipais que incluirá as grandes principales liñas de actuación para garantir o cumprimento da directiva. Ao respecto da compostaxe, o Concello aposta por as actuacións de compostaxe doméstica, coa dotación de composteiros individuais en vivendas con terreo especialmente en núcleos rurais. De feito, temos un proxecto para a implantación dun programa inicial piloto nun núcleo rural da parroquia de Olveira, para a cal se trata de obter financiación mediante algunha liña de subvención. Tamén se estudia a implantación de composteiros comunitarios en determinados puntos do municipio, pero é unha opción que precisa personal contratado, como o mestre composteiro, por exemplo, para que o traballo sea adecuado e o produto resultante dos procesos sea viable.
Sobre campañas de concienciación, o ano pasado, pois fixéronse en abril do ano 2019, fixose unha campaña de concienciación de bolsas con pictogramas selectiva, fracción papel, cartón e envases. Repartíronse bolsas, charlas explicativas no mercado municipal e a Asociación de Comerciantes de Ribeira. En junio de 2019, fixamos 8 jornadas de concienciación para os grupos de escolares en instalacións fixose nas instalacións do punto limpo. Por lo tanto, señor Ferrón, eu voulle ofrecer unha emenda de sustitución sobre os puntos 2 e 3. No número 2, di que por parte do Concello se inicien as negociacións coa comunidade de Montes de Artes coa fin de adquirir a titularidade dos terreos onde se ubica a canteira abandonada da zona do campo. No punto 3, poñer os medios necesarios para que o tratamento e a trituración de refugallos das obras sexa levado a cabo por un xestor autorizado e incrementar as medidas destinadas a que outras clases de lixo como electrodomésticos, botes de pintura e outros acaben no punto limpo. Nada máis. Señor Ferrón, para rematar. Sí, vamos a ver, o que nosotros propoñemos é claramente que se elimine ese vertedoiro incontrolado que hai nesa canteira, non? Entonces, me parece que o espírito das emendas que se propón non eso, o da emenda que se propón non eso, que se adquira eses terrenos, nosotros non estamos en contra de que se adquira eses terrenos, pero nosotros creemos que non debe ter eses terrenos un aspecto semellante ao que están ofrecendo actualmente e que de alguna maneira se podría perpetuar desta maneira. Entón, o que é o punto 3, eu creo que está ben, bueno, digamos que perfecciona ou mellora o noso punto terceiro, pero no seu punto segundo nós non estaríamos de acordo. Se é que mal entendo, que eu creo que non entendo isto, non? Digo que nosotros o que propoñemos é outra cuestión distinta e que creemos que aí se está actuando dunha maneira non sempre controlada e isto é o que... nada, e afondar no que xa dixen antes, non? Entón, non estaría de acordo en aceptar a emenda tal como se propón. E nada, que se someta isto así a votación. Bueno, por algunha das cuestións que se dixeron aquí, o técnico de Medio Ambiente é habitual denunciar tanto Seprona de cantidad de actos destos, incluso para a investigación de algún deles. O que pedía usted no segundo punto, en principio, home, decirlle que ali o que hai é depósitos temporais. É dicir, en estes momentos hai de poda, que son a forma máis rápida que temos de que polos servicios podan pois facer o traballo de poda ahora que é moi longo e con pouco personal e posteriormente pois xa se tritura. E o único que hai, aparte de algún refugallo de algunha persona que tirou, é o aglomerado que se saca de determinadas actuacións municipales que é co que despois se axuda a pavimentar ou a arranxar os camiños. Por lo tanto, tamén é unha cuestión temporal, pero para actuar ten que ser noso, e iso é da Comunidade de Artes. Ben, é certo que a Comunidade de Artes deixa que o Concello regule, porque lexos de ser o Concello que consinte ese, o Concello é o que intenta que non haya nada ali, poñendo unhas pedras, e despois si digo que nós o usamos para ese tipo de depósitos personales. E como vostede falaba, de arreglar esa zona como de ocio, decir que no previsto do Plan Xeral de Ordenación Urbana hai un cambio urbanístico para que poda ser de equipamiento. Si se vai a actuar por medio da Escola Obradoiro, se non la dan en San Alberto, e tamén a través das axudas do parque en rexenerar todo o que era o campo de fútbol de Trumians, non? Como zonas, digo, por información, máis que por concretar un pouco o que vostede tiña. E o punto terceiro, efectivamente, o gran problema que temos cos refugallos aquí, que teremos que mirar se se lle pode bonificar nas licencias municipales esa partida que levan todas as obras, é que en estes momentos non hai un xestor autorizado no Concello e teñen que ir a Boiro.
Entonces hai moita xente desaprensivos que é moito máis fácil, en vez de pagar, pois tiralo en calquer lado. Entonces o primeiro que tiñamos que conseguir é que se pudera generar esa actividade que antes ainda tamén se axudaba a través de García Casais, que o tiña ali na zona de, bueno, de cerca do río Sanchanás, e nada máis. Vamos a someter a votación, empezamos polo que, sí, señor Vilas, polas emendas. Quería que me informara un pouco máis sobre a regeneración do campo de Turmián, se pode ser. Se vai a tirar todo o que hai ali, vestuarios e demais? Todavía eso está en fase de digamos, de comunicación ou de colaboración ca que é a comunidade de Montes. Pero a intención do Concello é que se poda retirar o que hoxe en día é campo de fútbol para que pudera ser unha zona de ocio con novo arborado, merendeiro, pero os términos de ese acordo no que estamos interesados as dúas partes non temos pechado, pero a idea é esa. Entonces, se lle... Un segundiño. Poderíame informarse a empresa que leva a limpeza urbana ten algún tipo de cláusula no seu contrato para recoller vertedores incontrolados? Vamos a ver, de feito é quen os recolle cando se lle manda. Sí, pero non sei en que términos. Sí sei que lle mandamos con asiduidade, pero non sei, digamos, exactamente cal é a súa obliga. Pero sí sei que a teñen porque de feito é quen o ven facendo con asiduidade aparte do que fai a Xunta, non? De feito, xa lle explicou o señor Pérez Outeiral que hubo 16 vertedoiros que foron eliminados e algúns, pois, de moito, digamos, traballo. Entonces, se lle parece, pasamos a votar a primeira, que é a emenda o bloque sobre os composteiros comunitarios e individuales. Votos a favor da emenda. É de Engádega, sí. Votos en contra. Abstencións. O único que lle digo é que todo o que supoña nós estamos cas campañas dos composteiros individuales. Os composteiros comunitarios, a ver de que forma os podemos poñer en marcha, porque saben que intentaremos conseguir unha axuda da Diputación porque exige o que antes lle decía, é dicir, un personal que este continuamente encima, o que lle chaman mestres composteiros. Entonces, bueno, esta medida non é tan fácil de levar adiante, como dixo o señor Outeiral, está en estudio, espero que seamos capaces de implantala. Ahora se votan a emenda do Partido Popular que fai referencia aos puntos 2 e 3, votos a favor da mesma, votos en contra, abstencións, non queda aprobada, polo tanto, tampouco vamos a aprobar, pero tampouco podemos actuar nos terrenos da comunidade de artes. Votamos o que queda por riba e instaremos logo a comunidade a que limpe ou a que regule eso. Votos a favor do resto de puntos. En fin, a veces a miña capacidade de sorpresa pois sigue sendo ilimitada. En fin. Pasamos ao seguinte punto, que é do señor Pérez Barral, a prol da igualdade real entre mulleres e homes. Grazas. O vindeiro 8 de marzo, o feminismo galego fará historia novamente, estamos seguros. Como xa fixo nos anos 2018 e 2019, cunha folga histórica, baixo o lema "Sen cuidados non hai vida, mudando o sistema, derrubando o patriarcado". Están convocados a diversos actos preparatorios, unha manifestación nacional en Verín o día 1 de marzo e numerosas convocatorias locais e comarcais que secundaremos o propio 8 de marzo. Con esta proposta e con esta campaña, o feminismo galego
autoorganizado sitúa os coidados no centro do debate e as consecuencias para as mulleres galegas do sistema económico, social e político no que vivimos, que non podría sosterse sen os coidados que se desenvolven en moitas ocasións de forma gratuita ou a través da precarización de moitas mulleres. Desde o Bloque entendemos que corresponde ás institucións escoitar e recoñecer os debates que o feminismo galego está a colocar na axenda social e comprometer os nosos esforzos en corrixir as desigualdades que permanecen na Galiza a día de 2020. Hoxe no noso país temos, malia que é ilegal, unha fenda salarial de máis de 4.000 euros entre homes e mulleres, que se dá tamén nas pensións de xubilación en máis de 400 euros. Sabemos que os coidados de maiores e crianzas recaen maioritariamente nas mulleres, que continúan a ser, con moito que en máis horas das súas vidas invisten neses ámbitos. Ademais, na comarca da Barbanza, sabémolo ben, a industria conserveira dá emprego a miles de mulleres, mas nalgúns casos nunhas condicións laborais que non sempre son as mellores. Así mesmo, as galegas sufriron o deterioro dos servizos públicos básicos durante a recesión económica e mediante as decisións tomadas polo Partido Popular. Tamén hai que ter en conta as repercusións para Galiza dun sistema de financiamento insuficiente, tanto para a Xunta de Galiza como para os concellos, que claramente estamos discriminados e a que nos engaden imposicións de déficit e regras de gasto. Estas cuestións xa teñen vivido aquí máis veces e teñense denunciado en multitude de ocasións. Todo iso, xunto con decisións e recortes que se aplicaron desde as administracións galega e estatal, teñen derivado no infrafinanciamento de moitos servizos públicos. Esta situación tradúcese que moitas veces na precarización destes servizos e das persoas que traballan neles, como é o caso do servizo de axuda no fogar. Outro ámbito importante de discriminación na esfera dos coidados e do traballo do fogar ou do traballo doméstico, tanto polas desigualdades vixentes na organización familiar e os limitados avances na corresponsabilidade, como por ser un ámbito que agocha moitas formas de traballo precarizado e mesmo a legal. Cumprida conta desta situación, dan os datos que refliten as grandes diferenzas que hai na distribución dos tempos do fogar entre homes e mulleres, ou as consecuencias do neoliberalismo en materia de precariedade agravadas no caso de moitas mulleres migrantes. E ademais un ámbito non suficientemente investigado e estudado, mais que é evidente que ten un gran impacto na economía, que sería insostível sen a achega non remunerada que lle regala a vixencia ao sistema patriarcal. Compre lembrar, por exemplo, que o valor xerado polas actividades no ámbito doméstico representaría o 50,6% do PIB en Galiza, segundo a última conta satélite publicada en 2013 respecto ao 2010 e con base en 2008. Por todas estas razóns, este 8 de marzo compre recoñecer o traballo do feminismo galego, contribuir desde a institución a combater a precarización dos servizos de cuidados ocupados maioritariamente por mulleres e dar visibilidade ao que supón no noso sistema económico e social a contribución do traballo invisible dos cuidados como paso necesario para construir unha nova orde social que supere o patriarcado. Por todos estes motivos, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego solicita do Pleno da Corporación a adopción do seguinte acordo. 1. Que o Concello de Ribeira recoñeza e apoie as convocatorias do feminismo galego autoorganizado neste 2020, colocando no centro do debate os coidados e as consecuencias para as mulleres galegas do sistema económico, social, político no que vivimos, que non podría sosterse sen os coidados que desenvolven moitas mulleres de forma gratuita ou a través da precarización das mesmas, comprometéndose a traballar para que os poderes públicos contribúan a superar esta situación. 2. Que o Concello de Ribeira demandará da Xunta de Galiza o compromiso coa realización dos estudos periódicos sobre o valor social e económico do traballo do fogar e do coidado, a comezar por dar cumprimento do Decreto Legislativo 2/2015 do 12 de febreiro, polo que se aproba o texto refundido das disposicións legais da Comunidade Autónoma de Galiza en materia de igualdade e realizar as actuacións necesarias para que no primeiro semestre de 2020 este en marcha o desenvolvemento dunha nova conta satélite da produción doméstica. Segundo, realizar as actuacións necesarias para que no 2020 se desenvolva un profundo estudo en colaboración coa Universidade Galega do reparto dos tempos nos fogares galegos. Terceiro, comprometerse a iniciar a elaboración do Plan de dignificación e visibilización dos coidados co fin de poñer en valor e divulgar entre o conxunto da poboación galega a relevancia social e económica e as consecuencias que supón para o exercicio dos dereitos das mulleres o desequilibrio que persiste na actualidade, así como as vantaxes sociais dun reparto equitativo dos tempos entre homes e mulleres.
Punto 3. Demandar da Xunta de Galiza a asunción dos programas relativos á dependencia para garantir a prestación universal en igualdade para todas as persoas usuarias sen que iso dependa do Concello de residencia. Transitoriamente, demandar da Xunta de Galiza do Goberno Central o incremento da dotación orzamentaria de forma que garanta a continuidade dos servizos e das melloras das condicións laborais e sociais e salariais das traballadoras. E un último punto, que o Concello de Ribeira incluirá cláusulas sociais nas contratacións para evitar que existan discriminacións ou ofendas salariais entre mulleres e homes nas empresas que traballen coa administración local. Mais nada, moitas grazas. Gracias, grupos que deseen intervir. Señor Ferrón. Ben, agradecer esta proposición que nos presenta o señor Barral do BNG e que, ben, simplemente decir, pero non vou apoiar a moción, a proposición tal como está plantexada, pero non é por cuestión de presentar unha emenda formal ni nada desto, digo que en xeral cando se solicitan ou cando solicitamos incrementos de dotación, eu creo que teríamos que tender a ser máis cuantificadores desas propostas, non? E por relacionalos con algún índice de precios ao consumo, de salario mínimo interprofesional ou algún índice dese tipo que levara que, digamos, visto sin querer ser quisquillosos, pero visto na puridade da proposta, podería valer con que o ano que ven ou neste ano se investise en algo €1 máis que o ano anterior para que se houvese un incremento. Eu digo con todo o respeto á proposición como se presenta, pero que a veces creo que está ben esa concreción e que tamén facer fincapé no que xa di a proposición de que penso que xa en algúns casos está facendo, pero seguir afondando na postura que debe ter, creemos que debe ter o Concello a hora de avaliar positivamente por enriba de outras igualdade con outras ofertas que sirva para discriminar en positivo entre distintas empresas aquelas que teñan que respeten, según dista proposición, non só salarios, sino tamén non discriminación de ningún tipo por razóns no traballo ou por condicións laborais, non? E falamos nisto de permisos de maternidade, permisos de paternidade igual a maternidade, igual de dereitos na reducción das xornadas voluntarias por maternidade ou por paternidade, e unha serie de requisitos que deben contribuir as institucións e tamén o noso Concello a que paulatinamente se vayan visibilizando e se vayan asumindo con normalidade polos colectivos máis amplios cada vez de sociedade. E máis nada, agradecer, como dixen antes, a proposición presentada e amosar o noso apoio. Moitas gracias, señora Rial. Sí, gracias. Bien. Para el Partido Socialista, fiel a sus principios, es intolerable el cuestionamiento de los consensos que tanto han costado construir y que han situado a nuestro país entre las mejores democracias del mundo y en una referencia en la lucha contra la violencia que sufren las mujeres. Los socialistas y las socialistas hemos contribuido de manera determinante en estos cambios. Siempre, junto con el movimiento feminista, hemos trabajado y trabajamos para hacer realidad la igualdad entre hombres y mujeres. Hemos sido los artífices de las grandes reformas para avanzar en los derechos y libertades de las mujeres y todas las leyes de igualdad tienen sello socialista. Tras la moción de censura, el gobierno socialista tomó medidas urgentes que dieran una respuesta firme e inmediata para proteger la integridad física de las mujeres, el Real Decreto Legislativo 9/2018 del 3 de agosto, y medidas para mejorar las condiciones en el ámbito laboral y salarial, el Real Decreto Legislativo 6/2019 del 1 de marzo. Durante estos meses de gobierno hemos continuado sentando las bases para que la igualdad entre mujeres y hombres sea real y efectiva, haciendo propuestas transformadoras para eliminar las estructuras machistas y patriarcales que son las que están en el fondo de toda la estructura social y política de nuestra vida. Todavía quedan muchas cosas por hacer. Los socialistas y las socialistas tenemos claro que el camino es avanzar en igualdad, que supone avanzar en democracia. La democracia tiene que seguir dando respuesta a los problemas y a los obstáculos que las mujeres tienen que salvar para poder ejercer sus libertades y sus derechos.
Desde el Partido Socialista manifestamos nuestro compromiso con la erradicación de la violencia de género, el fin de la precariedad laboral y la brecha salarial, la defensa de los derechos sexuales y reproductivos de las mujeres y la abolición de la prostitución y de la trata de seres humanos con fines de explotación sexual. Queremos una sociedad paritaria y participativa en la que las mujeres ocupen el lugar que le corresponden por derecho, una sociedad que trata a las mujeres como personas libres y adultas capaces de tomar sus propias decisiones. Por eso esta propuesta que presenta el bloque en este pleno va a ser votada a favor por el Partido Socialista. Gracias, señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Ben, concordando co fondo do que se reclama a través desta moción e dando por sentado que o que xa se establece no decreto legislativo ao que fai referencia ao propoñente da moción, o 2/2015, dando por feito que si está regulado precisamente para cumprirse, non, digamos que non cabe outra cousa máis que apoiar esa demanda. Respecto deste tema, señor Barral, o que si votamos de menos nesta iniciativa é que non incluya aquí ningunha acción dentro do eido de educación para contribuir a traballar en esa reivindicación de dereitos, en esa concienciación da necesidade de ser corresponsable dentro das responsabilidades do fogar, dentro deses traballos dos coidados. Sin dar pasos adiante, sin avanzar dentro da área da educación, pouco logro se vai a conquerir. Que é o que máis nos preocupa neste momento? Neste momento o que máis nos preocupa, digamos, que é a integridade física e a vida das mulleres. Desgraciadamente vemos un día sí prácticamente e outro tamén, e non entendemos como seguimos tendo esta lacra e soportando esta lacra. É unha sensación de impotencia tremenda ver cada día nas noticias como caen asesinadas moitas mulleres. Primeiro, respeto. Respeto polo máis fundamental que é a vida. Segundo, liberdade. Nós non somos partidarios de dicirlle a ninguén como ten que repartir o tempo dentro da súa casa. Ahora, sí somos partidarios de educar en esas políticas de igualdad, de educar aos nenos e as nenas en que teñen que ser responsables das súas vidas e, cando son maiores, teñen que facerse cargo das obrigas familiares. E iso, señor Barral, vaise facer non con eses plans de estudios ou dende o noso punto de vista non entendemos que se vai a conquerir así. Eso está ben para facer unha diagnose da situación, pero sabemos que no eido da igualdade queda moito por andar. Pero, dende logo, como se pode conseguir é traballando na educación, educando aos nenos e educando as familias. Polo tanto, eso é un camiño no que todavía nos queda moito que percorrer. Señora Rial, respecto á súa aportación, non dubidamos das mellores intencións de todos os partidos e das mellores intencións para rematar con estas desigualdades e con esta lacra. Pero a única forma de facelo, aparte de educar, é dotar de medios, dotar de recursos para que aquelas mulleres que queiran salir a traballar teñan con quen deixar atendidos tanto a eses menores como a esas persoas dependientes que pertenecen á súa unidade familiar ou están preto delas. E, señor Barral, fala vostede de que o Concello de Ribeira incluya esas cláusulas sociais. Mire, non fai moito, aquí traíase un prego de condicións para servir de base para unha contratación e vostedes non se acordan. Mire, non solamente se ten que acordar das cláusulas sociais cando é vísperas do 8 de marzo, haise que acordar desas cláusulas sociais todos os días do ano, porque o certo é que, aínda que a lei non permite esa discriminación salarial, a realidade nos demostra que esa fenda salarial existe, ben sea por esas reduccións de xornada, ben sea por outras cuestións de que as mulleres se apartan temporalmente desa actividade profesional laboral, por precisamente ser elas quenes afronten esas responsabilidades de coidados. máis nada, simplemente dicirlle que concordamos co espírito e que concordamos, evidentemente, que se recoñeza esa igualdade e se aposte por esa igualdade de dereitos. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Ruiz. Ten a palabra.
Gracias, señor alcalde. Boas tardes a todas e a todos. Bueno, máis ben noites, Bueno, o Concello de Ribeira é consciente de que a sociedade segue tendo que facer fronte a retos fundamentais para alcanzar a igualdade real e efectiva. A igualdade entre os xéneros non é só un dereito humano fundamental, senón é a base necesaria para conseguir un mundo pacífico, próspero e sustentable. Somos conscientes dos progresos que están feitos nestes anos, pero ainda así a desigualdade segue estando presente. Vamos agora a falar dos puntos. Bueno, o primeiro punto ímolo a apoiar. Bueno, eu aquí quería preguntar tamén se se pode votar por puntos ao señor Barral, se me deixa votar por puntos. Pero eso xa lle responderán no seu turno. Vale. Te paga a túa exposición. Vale, pois no primeiro punto, pois sí, apoialo, porque xa que dende o PP temos o máximo respeto ao dereito, á constitucional e á manifestación, e o dereito individual e voluntario da participación naqueles concentracións ou reunións que se convocan para a reclamación dos lexítimos intereses económicos e sociais. O Concello de Ribeira estamos apoiando as iniciativas comunitarias de índole feminista, tal como lles consta no apoio ás accións a desenvolver para os días vindeiros conmemorativos. Por exemplo, o apoio económico nas actividades de concurso de murais nos centros de secundaria, na elaboración do mural feminista no día 8 de marzo, así como na participación e divulgación dos actos das entidades das mulleres de acción que temos aquí no Concello de Ribeira. Sempre de ben gusto. Nos creo que nestes momentos temos moi bo rollo, como se dice, entre as feministas e nós. Bueno, no apartado 2... que está dividido entre varios apartados, bueno, pois eu no relativo a recoñecer do traballo no fogar, creo que o deberíamos de instarlo ao Estado, porque así no acordo do Goberno do PSOE Unidas Podemos no punto 1.11 establece que culminaremos con carácter prioritario la plena integración en el régimen general de la seguridad social de las empleadas del hogar a lo largo de la legislatura. Firmaremos y ratificaremos el convenio número 189 de 2011 de la Organización Internacional del Trabajo sobre las trabajadoras y los trabajadores domésticos. A Administración Estatal é a competente para facer efectivo este dereito. Nos outros puntos, pois sí, está ben que se fagan plans e que se fagan estudios. Creo que xa, como vostede dixo, Barral, xa está feito a conta satélite, pois terán que volver a facer ou a volver a mellorar, non? Tamén hai a realización do estudio de reparto no tempo dos fogares. A Universidade de Santiago, xunto coa Consellería de Traballo, pois se fixo un estudio xa donde, bueno, eu estuve mirando algo, son 200 páginas como para o reparto das cargas aos familiares. Mais ou menos era un resumen de que sempre sigue sendo aínda a día de hoxe, pois a muller é a que máis carga leva, non? Eso ven sí tamén en casas, en fogares, onde traballan tanto o home como a muller, pois máis ou menos está a un 50%, tanto fai o home como a muller a axuda no fogar, non? Vale, no punto donde, bueno, eu por min isto apoio perfectamente porque pois hai que intentar mellorar. E no punto 3 sí que me gustaría que cambiarei unhas cousiñas, porque creo que compete ao Estado, non á Xunta de Galicia, aquí está, demandar á Xunta a asunción dos programas da dependencia, pois eu creo que deberíamos demandarlle ao Goberno, porque as entidades locales, tal como sinalan as leis de rango estatal e da comunidade autónoma, participarán xunto co resto das administracións na xestión dos servicios de atención ás persoas en situación de dependencia, no seu ámbito territorial e dentro das competencias que a administración lles atribuye. Pretende a asunción exclusiva por parte da comunidade autónoma dos programas relativos á dependencia, atentaría contra os principios básicos de coordinación administrativa, desconcentración e descentralización, o que tería como resultado o alonsamento do cidadán da súa administración máis próxima, a municipal, a eliminación do sentido dos servicios sociais de base, de carácter municipal e fundamentais no sistema de atención á dependencia. Bueno, todo isto, e o punto 3 eu como divido en dúas, aquí está a versión demandar da Xunta
e do Goberno Central o incremento da dotación orzamental dedicada á dependencia, bueno, creo que isto xa se tratou no pleno pasado, pódese transaccionar reclamando ao Estado que aporte, tal e como dispón a Lei da Dependencia, o mesma contía que a Xunta de Galicia. Sin embargo, só nos aporta un 24%, seguimos na mesma. Se nos aportara o 50% como nos correspondería, pois a día de hoxe temos máis de 1.400 persoas atendidas máis do que esperábamos que tuéramos no 2020, que serían 60.000, xa temos 61.400, que somos nós os que nos estamos facendo cargo de todo. O compromiso do Goberno galego é garantir que todas as galegas e galegos poidan escoller libremente como e onde queren facerse maiores. Por iso, necesitamos máis orzamento para as persoas que elixen facerse maiores nas súas propias casas. Por iso mesmo Galicia en isto apoia que, por iso temos o Servicio na Axuda do Fogar, o programa Santar na Casa e o impulso da teleasistencia, o programa Coidados porta a porta. E máis. En definitiva, eu penso que non nos compete a nós, que isto deberíamos de pedir ao Goberno Central. Vale, no punto 4, en relación ao punto 4, o Concello de Ribeira incluirá cláusulas sociais nas contratacións, eso non. Pois o Concello de Ribeira xa o está levando a cabo e non é susto hoxe, o que dicía a señora Herminia, nós xa o levamos facendo tempo e incluso na licitación nova que vamos a facer agora para servicios sociais xa vai incluída esa cláusula. Entonces, eu que máis e con eso da cláusula e así mesmo o Concello procura o cumprimento dos convenios colectivos de traballadores e traballadoras das distintas empresas que nos presten estes servicios. Aquí hai máis, debería de poñer, aquí plans, temos plans e estudios, a tira, así que, non digo máis, vamos a apoiar, só que me gustaría eso, que o número 3, o punto 3 non me gustaría apoialo porque eso, creo que non nos compite a Xunta de Galicia, deberíamos de pedir ao Estado. Entonces, eu, o resto sí que o apoio, normal, pero tú dirás. Vale, moitas gracias. A ver, señor Pérez Barral, se eu entendín ben. A señora Ruiz, o que estaba expresando o seu apoio á súa moción, e no punto terceiro, o que se refiere é que esa demanda sea conxunta á Xunta e ao Goberno Central. Se é así, sería todo a favor, e se non lle pediríamos que deixara por puntos a votación. Ben, moitas grazas. Ben, para responder a algunhas das cuestións que se formularon, non? É evidente que para traballar en igualdade hai que traballar de maneira transversal. É evidente que non só hai que traballar o ámbito do ensino, o ámbito familiar, senón que hai que traballar de maneira transversal, non? Todos os días, en todos os sitios, temos que traballar a igualdade real entre mulleres e homes. Evidentemente, a señora Pouso falaba de que falta algo coa educación. Ben, o que pasa é que, dentro do BNG, cada ano intentamos poñer o foco en algún tipo de discriminación que están sufrindo as mulleres. É imposible, por desgraza, que nunha moción collan todas as discriminacións que pode sufrir unha muller, tanto a nivel salarial, como a nivel familiar, a nivel laboral, etc. Entón, o que nos pretendíamos con esta moción é centrar a atención nos coidados que están desenvolvendo as mulleres, sobre todo con respecto ás crianzas e ás persoas maiores, onde recae o peso fundamental, non? Con respecto a de que non lle gustan tantos estudos para traballar, para loitar contra a desigualdade, pois ben, eu penso que os estudos tamén son moi importantes para erradicar a desigualdade entre as mulleres e os homes. Por que? Digo que hai que poñer remedio, pero primeiro temos que facer un estudo de como está a situación para aplicar correctamente as medidas. E sobre todo porque as cousas que se estudan, posiblemente, haxa maior posibilidade de acadar un éxito aplicándolle solución, non? Con respecto ás cláusulas sociais, señora Pouso, non nos olvidamos, levamos anos pedíndoas. Vostede ten experiencia nesta corporación municipal, polo tanto, non debe ser a primeira vez que nos escoita a nós como grupo político pedir as cláusulas sociais e que o Concello, pois, que debe exixir ás empresas, porque tamén sabemos que hai moitas cuestións que son legais, pero que non se están cumplindo. Sabémolo, por desgraza, non?
Con respecto ás achegas que me realiza o Partido Popular, non teño ningún problema en transaccionar o punto terceiro, porque de feito o acordo de investidura que acadou o BNG co Partido Socialista no Estado demanda o cumprimento do 50%, de que nos transfiran ao 50% do custe da dependencia. Non canso de repetilo, é que non só estamos infrafinanciados no tema da dependencia, é que Galiza como país está infrafinanciado nos orzamentos do Estado, non nos dan a chave dos nosos cartos, como se pode ver tamén coa cuestión dos 370 millóns de euros que nos adebeda o Estado por concepto de IVA e tamén de cumplimento de déficit, e tamén que os concellos non podemos asumir cargas porque tamén estamos infrafinanciados con respecto a concellos do resto de España e, polo tanto, isto tamén está prexudicando a consecución da igualdade real entre homes e mulleres. Entendo que dándolle paso a esas transaccións feitas, a esas achegas feitas polo Partido Popular, poderíase votar de maneira única e agardo que este tema teña o apoio unánime de toda a corporación. Mais nada, moitas grazas. Entonces entendo que incluir que o Goberno Central poña a parte que lle corresponde dentro do punto terceiro, que é o 50%. Pasamos a votar o que é a proposta do señor Pérez Barral. Votos a favor da mesma. Gracias, unanimidade. Pasamos logo ao punto 12, que é o do señor Mariño Ebricio sobre a construción de aparcadoiro en superficie no auditorio municipal. Ten a palabra e lle digo que queda media hora para as 12. Se logramos que cada moción leve sobre un cuarto de hora, acabamos todas e intentaría contestar rogos e preguntas por escrito. Señor alcalde, uno de los proyectos más ambiciosos que tiene por delante el Ayuntamiento de Ribeira es la construcción de un nuevo auditorio municipal en una parcela situada por encima de la Plaza Centenario que dé respuesta a la necesidad de un espacio adecuado para acoger en la ciudad la celebración de actos culturales y de otros ámbitos. Tras tener conocimiento del proyecto, el Partido Barranza Independiente ha detectado que en el entorno de dicha futura instalación hay una falta de espacio público de aparcamiento en superficie. Por lo que entendemos que, aprovechando que se va a dotar de esa infraestructura cultural y otros eventos, no se debe dejar pasar la oportunidad de pararse un momento a pensar en una solución para habilitar esa necesaria zona de parking en las inmediaciones de dicho auditorio, pues en otros complejos y cualquier auditorio que se precie disponen de este servicio incorporado. Pese a la existencia en las inmediaciones de un aparcamiento subterráneo, la situación administrativa en la que se encuentra el mismo no permite que desde el Concello se esté aguardando desde hace varios años por una solución sin que hasta este momento se haya encontrado una salida que permita disponer de él en su totalidad y durante las 24 horas del día, los 365 días. Pese a que el Ayuntamiento lleva mucho tiempo tratando de desbloquear la situación en la que se encuentra el parking del Centenario y a los reiterados anuncios de conseguir el rescate de su concesión, nada se ha conseguido en ese sentido y no parece que la situación vaya a cambiar a corto o medio plazo. En el Partido Barbanza Independiente entendemos que no se puede programar un evento en ese auditorio teniendo a la gente dando vueltas por la ciudad buscando aparcamiento. Por otro lado, el Ayuntamiento ribeirense padece desde hace muchos años una tremenda falta de espacios de aparcamientos como consecuencia, entre otras cosas, de la peatonalización de algunas calles, que han supuesto la eliminación de numerosas plazas. Y el parking céntrico propuesto serviría para dar una solución a ese problema si se le dota de plazas suficientes. Pese a que desde la Administración local se ha optado por arrendar parcelas en las que se habilitaron aparcamientos disuasorios, como son en los barrios de Avesadas, Monumento, Fernández Oujo, el hecho de que su superficie sea de tierra no parece la fórmula más adecuada en una ciudad como Ribeira. Además, consideramos que si no se hace ese aparcamiento en superficie de manera inmediata, se van a registrar embotellamientos en Rodríguez Bautista, si la gente no dispone de ese parking al acceder de una manera rápida. Por lo tanto, el parking en superficie solo sería un servicio para el auditorio, sino también daría una solución a aparcamientos en la ciudad. Sería un parking que estaría situado en la entrada de la ciudad desde la futura variante y sería la solución para todo el centro de Ribeira. En virtud de lo expuesto, nuestro partido, el Partido Barbanza Independiente, insta a la adopción del siguiente acuerdo: que el Ayuntamiento
elabore un estudio y un proyecto para dotar de parking en superficie al futuro auditorio municipal, que pueda dar servicio a la ciudad que padece un déficit de plazas de aparcamiento y que se habiliten tantos espacios como sean necesarios. Por lo momento, nada más. Muchas gracias. Grupos que deseen intervir. Señor Vázquez Cobas. Gracias, señor alcalde. Señor de Bricio, vostede sabe que nós temos feito as propostas dos aparcamentos disuasorios, levamos ca teima da recuperación do Parque do Centenario para que sea municipal. Estamos, polo que eu puden averiguar e enterarme, cando se abra o novo vial que vai ao lado do auditorio, ali en superficie poderán ir tamén aparcadoiros, seguramente sobre uns 40 ou así, pero claro, vostede di no auditorio, escasamente, porque creo que a parcela non dá para moito máis. Teña usted en conta que hai unha parte do auditorio que, como vimos aí nos planos, que se executa casi en soterrado, porque se quere ampliar de algún xeito ou deixar un espacio arredor verde, porque tamén o auditorio está preparado, según temos comentado, cando vexamos se verá, para facer espectáculos incluso ao aire libre. Claro, non se trata tampouco de rellenar todo de coches, porque, como vostede sabe, nós tiñamos tamén a intención, sempre a tivemos, de que unha zona verde para a cidade debía de aumentar por ese sitio, por onde está agora o Centenario. E claro, non sei onde vostede dedique de facer o aparcadoiro. Sería cuestión de miralo, pero na parcela ao lado do auditorio ou nos que están ao lado, nós creemos, o Grupo Municipal de Benega cree que é mellor para ampliar as zonas verdes e o parque infantil, se fose necesario, máis que para os coches. Teña vostede en conta tamén que nas rúas adyacentes se pode aparcar en superficie. Todas estas rúas que hai agora. O aparcadoiro das avesadas non está tan lonxe tampouco. Si conseguimos, como creo que estamos no camiño, recuperar o Centenario, pois tamén temos aparcamento soterrado. E máis, se poderían facer algúns outros, pero eu non creo que esa zona sexa a máis adecuada. Así yo digo. Ahora, miralo, por suposto. Tamén hai unha cousa que hai que ter en conta. O feito de que unha das ventaxes, se sabe que houve varias variacións, que se o auditorio estaba nesta curva, que estaba, unha das ventaxes de que este céntrico é que a xente de Ribeira non tería que usar o coche para desplazarse a un espectáculo ao auditorio. Pode ser, ten razón, que a xente que ven das parroquias, pois sí, pero para eso estamos aparcados subterráneo, se se municipaliza, o disuasorio, os adyacentes, en fin, non creo eu que a solución sexa poñer aparcamentos aí. Mais ben, creo que eso hai que conseguilo, as parcelas que hai, que non son tantas xa, porque vai a variante tamén ali, leva unha rotonda frente, en fin, onde está a Galaxia, pois que había que recuperalo para a xente, facer sitios de lecer para a xente e para as crianzas. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista partimos da base de que nos gustaría que o propio auditorio tivese 3 plantas subterráneas, pero, bueno, neste momento é inviable. Estamos de acordo en que a fórmula de aparcamentos disuasorios en terra non é a fórmula máis acertada. Consideramos que a apertura do vial de conexión coa Avenida da Constitución desde a Rúa da Barbanza permitirá regularizar o sentido do tráfico para evitar eses atascos na Avenida Miguel Rodríguez Bautista, cambiando o sentido do tráfico. Sobre ese parking na entrada de Ribeira, requiere tamén dun servicio de transporte alternativo para acercar as persoas ao centro da cidade. Si se fai céntrico, onde sería? Quitamos o parque infantil, compramos algunha finca ao lado, cal sería esa alternativa? O que temos agora en este momento, e considero que sería un servicio suficiente para o auditorio, son as 450 plazas do parking do Centenario, e, señor alcalde, apremio para que o equipo de goberno axilice canto antes a súa xestión. Gracias. Gracias, señor Vila. Señor Doval.
Moitas gracias, señor alcalde. Boas noites a todos e a todas. Evidentemente, señor Mariño, por unha vez, e espero que non sea a última, estamos de acordo en que a construción de un novo auditorio municipal é un proxecto moi ambicioso e cuya financiación foi conseguida por esta corporación cando se encontrara capitaneado por o noso actual alcalde. No que non estamos de acordo es en la urgencia para conseguir un parking en superficie, para darle servicio a dicha infraestructura, ya que tenemos una opción que este grupo considera mejor y económicamente mucho más viable, que sería recuperar a corto o a medio plazo el parking de la Plaza del Centenario. La construcción del auditorio no está finalizada hasta finales del 2021, tiempo más que suficiente para que, según las gestiones realizadas por este concello, recuperar y actualizar las deficiencias de dicho parking, con una capacidad, como dijo anteriormente el señor Vilas, de 450 plazas y con una ocupación media actual de 150. A mayores y a menos de 50 metros tenemos en la Plaza de España un parking cuya capacidad es superior a 550 plazas. Pocas ciudades como Ribeira tienen dos parkings centrales como tenemos. Lo que sí teníamos que hacer es un buen estudio para que la gente que vive en nuestra ciudad sepa lo que tenemos, porque evidentemente estos parkings no están muy bien utilizados. Y a mayores, como bien dice en la exposición de motivos el señor de Vircio, tenemos a menos de 100 metros de distancia una ubicación y un parking para 150 y 64 plazas. 150 ya actualizadas y 64 en el parking de al lado, que actualmente se está, digamos, reponiendo. Y también le recuerdo que a unos 250 metros existe otra parcela con una capacidad para unos 150 vehículos, con lo cual no vemos la necesidad de hacer ningún parking en superficie, porque sí ya los tenemos. Por todo ello, creemos que de momento no existe una urgencia justificada para acometer el estudio de un parking en superficie, para dar servicio a un auditorio que todavía no está construido. Y también condicionado a la espera de cómo quedaría la futura entrada de la variante de Ribeira. Y por todo ello, presentamos la siguiente enmienda. Rescatar coa máxima antelación posible a xestión dos aparcamentos do Centenario e, unha vez recuperada esta instalación, avaliar a través da mesa de peonalización as posibles carencias, se as houbera, en canto ás prazas de estacionamento para o novo auditorio, e tomar as decisións oportunas. Sin máis, moitas gracias. Señor Mariño, para rematar. Muchas gracias, señor Doval. Se hablaba aquí por los diferentes grupos de parcelas, del nuevo vial que el señor alcalde nos presentaba el otro día en prensa, que pienso que es una muy buena noticia. Ahí también a lo mejor se pueden rascar alguna plaza de aparcamiento. El Centenario, señor Doval, va a ser centenario. Y entonces, pues yo no estoy hablando de una urgencia ya, estoy hablando de cuando se haga el auditorio. Traemos esta moción, como estaba diciendo antes, porque Ribeira, como usted también me dijo hace un momento, adolece de plazas de aparcamiento. Como usted me decía, y como todos ustedes saben, el nuevo auditorio creo que se van a crear más o menos 450 asientos. Más o menos. Entonces, nuestra moción viene a colación de pedir un alto en el camino, que se tenga en cuenta esa problemática de ubicar los vehículos que puedan desplazarse para cualquier evento. En estos días se comunicaba, como decía antes, la apertura de su nuevo vial, que aplaudo ese tema, lo vemos muy positivo. Pues hoy es muy complicado, como he dicho en muchas intervenciones, el acceso y acceder a Ribeira. Señores del equipo del Gobierno, no todos los vecinos, haciendo uso de su libertad, quieren llevar el coche al subterráneo, y aún teniendo en cuenta los horarios que tiene algún parking, como es el del Centenario que estamos hablando, que ya cerrando a las 22 horas, si me permite la expresión, va a ser todo un made in Ribeira, porque lo de cerrar a las 10 de la noche yo realmente no lo he visto en otro lugar. Nuestro grupo se acordará que en los inicios de la corporación
decíamos que queríamos donar nuestra asignación económica a la dedicación a favorecer una rebaja en esos precios, medida que fue rechazada. El actual equipo de gobierno ha llevado, como he dicho muchas veces, a convertir casi una Ribeira en una ciudad sitiada. Ahora bien, tengo que decir también que, conociendo quién es el responsable de la Concejalía de Tráfico, al cual pedíamos su dimisión en su día, no nos extraña el caos circulatorio existente a veces. Yo le pido que ahora que estamos a las puertas de la construcción del nuevo auditorio, se proyecte esa construcción de nuevo parking, o por lo menos que se estudie un número considerable de plazas de aparcamiento acorde a la construcción de ese auditorio. Ustedes han aprobado en su momento un aumento de casi 1,5 millones de euros para mejoras. Se pueden hacer todas las mejoras que se quieran, pero como la gente, y sobre todo yo también pensando en gente de las parroquias, como tengan dificultad para acceder y para aparcar, por favor, es complicado. Lo que nosotros pedimos es dotar ese aparcamiento en unas condiciones dignas de la categoría de la futura construcción. No nos traigan ustedes aquí un Leira Parking rápido en tierra del que apenas se puede salir del coche en invierno, o un parking que cierra a las 10 de la noche. No estamos cerrados, ni lógicamente el subterráneo es inviable a estas alturas en ese sitio, pero lógicamente podemos estudiar que ese centenario, si sale adelante y se puede estudiar que se abra y se amplíe como estaba previsto, pues lógicamente eso mejorará la situación. Pero aparte, creo que tenemos que estudiar también en alguna parcela cercana, buscar algún tipo de aparcamiento a mayores. Nada más, muchas gracias. Bueno, vamos a precisar unha serie de cousas. Desde que o señor Reiriz é o concelleiro de Tráfico, Ribeira conta aproximadamente con casi 400 plazas máis para aparcar das que tiña antes de que el fora. Por lo tanto, dou solución a un problema que ten Ribeira que se vai a agravar no futuro. E son claro, o Concello de Ribeira avanzou moito con Portos de Galicia no que vai a ser a futura desafectación de toda a fachada marítima. Pero o pueblo de Ribeira ten que saber que se o que non é de Portos é do Concello, o Porto é de Portos. Tarde ou temprano temos que ir buscando alternativas a perto de 200 vehículos en zona que deixarán de ter uso, digamos, público. Polo tanto, a mí me parece moi ben que fagamos parches, pero de unha vez por todas eu creo que temos que dar a cara ante a ciudadanía de Ribeira. Creo que o dixo perfectamente o señor Doval. É dicir, que un concello conte con casi 1000 plazas de aparcamiento público é moi difícil que se encontre en calquera outro concello. Ora, se nós o que lle estamos dicindo aos veciños é todo o aparcamiento ou todo o sacrificio que se faga ten que ser a conta do Concello de alquilar fincas que mañán nos poden dar un zapatazo vendendo esa finca ou construindo en esa finca, entonces sí que vamos a ter un grave problema, porque iso é improvisar. Eu creo que dunha vez por todas temos que lle dar á xente, pois, en realidad, a responsabilidade que exigen de nós. Vamos a ver, se di que o novo auditorio non ten, digamos, aparcamientos, e poñémolo en comparación co actual. O actual está ao 100% ocupado, é dicir, ali sí que hai cero. No entorno do que é este auditorio, dixo o señor Doval, 2 aparcamientos en superficie alquilados polo Concello, un deles tuvemos problemas, como ben saben, espero solucionar dentro deste mismo mes para que se poda acabar a obra e aumentar en 60 plazas o que ali hai. E ustedes poden decir ya a xente de Ribeira que lle vamos a dar todo gratis, pero eu lle digo que o Concello de Ribeira, como sigamos así, algún día vai a ser incapaz de pagar os seus servicios. Incapaz. Eu digo claramente. É dicir, Ribeira necesita outro aparcamiento subterráneo. Póñanse como se poñan. Ribeira non ten espacios. Entonces, ahora alquilar outra finca para que nos voten ou simplemente para que ninguén quera invertir no que é un aparcamiento subterráneo é un error. E temos que decir aos ribeirenses. Os ribeirenses van a Santiago e pagan 5 euros solo de autopista. Pero que cando van a Santiago, tanto vayan a donde queiran, zona azul, pagan, e se non pagan nun aparcamiento. E aquí en Ribeira lle están dicindo, teno que pagar todo o Concello. Podémoslo decir.
Pero o Concello, dunha vez por todas, vai a ter que empezar a decir cales son as prioridades deste Concello. Porque eu lle teño unha noticia que, ademais, de verdad que non estaba preparada para o pleno de hoxe. Pero o escrito é de hoxe, 20 tantos de febreiro. Nos lo mandaron o día 20, chegou hoxe ao noso Concello. Son os administradores de promociones inmobiliarias del Pisuerga, que despois de todas as intencións que nos tuvemos de chegar a un acordo sendo imposible, xa lle digo o resumen de todo isto. Es por ello, por lo que expresamente reiteramos se resuelva la concesión y se recepcione la misma por parte de ese excelentísimo Concello. Polo tanto, xa unha vez que foi imposible o que foron as negociacións, o Concello xa ten aprobado ese expediente, tan pronto nos den o que son a responsabilidade non, o valor patrimonial deso, teno que fijar o Concello, esa infraestructura seguramente vamos a recuperar dentro deste mismo mes que entra de marzo. Teremos que ver que facemos co aval da empresa, se o puxo, se non o puxo, teremos que saber de dar comunicación tamén ao Sareb, porque o Sareb é o que ten, digamos, a hipoteca sobre a concesión, unha concesión que por lei se extingue, e, polo tanto, o único que vamos a facer, porque o Pleno xa o acordara, é volver a traer ao Pleno de decirlle á empresa, este día usted váyase dai, é o valor patrimonial que o Concello cree que por este rescate é de tantos cartos, e a partir de aí teñen vostedes 300 plazas que non se están utilizando. Pero por que digo eu que teremos que ter responsabilidade? Podémoslo poñer gratis, incluso a cada un que veña ali, darlle un vale de rebaixarlle 5 euros no comercio local. Ahora seguiremos tendo o mesmo problema. Que tan pronto Portos quera, tan pronto a señora da finca alquile, a ver onde metemos a xente. É a única forma, en estes momentos que ten o Concello de poder facer outro parking subterráneo, é vendendo en propiedade plazas da terceira planta ou ben sacalo a concurso. E o resto, perdóneme que yo diga, podemos buscar os precios máis económicos posibles, pero sería ir en contra do que están facendo todas as cidades do mundo. É dicir, a ninguén se lle ocurre que polos problemas que teñen ali na Castellana, na Cibeles, decir que se aproveita un pouco de as fincas do Retiro para aparcar ali. Entonces, de verdad que temos que empezar a decirlle á xente o que en realidad hai, porque aquí se falou moito do aparcamiento, pero hoxe mesmo, falando con empresarios de aquí, pregúntenlle a ustedes se a todos estes empresarios donde se fixo o peatonal e lle obligamos ahora a aparcar a 400 metros, algún deles quer que se volva a abrir esa calle. Entonces, vamos por donde ten que ir ao mundo, pero, o dito, a nosa emenda vai en ese sentido. Cando a fixemos non sabíamos que iba a ser tan inmediato, eu calculo que este mes xa se pode recuperar eso, pero en todo caso eu creo que todas as medidas que teñan que ver co tráfico e co aparcamiento, o lugar máis axeitado é a mesa de peatonalización, non? É por eso que vamos a empezar votando a emenda. En función deso, pois, os grupos decidirán. Sí, señor Mariño. Nada, pues en vista de lo que usted nos ha dicho, nosotros, al escuchar la enmienda que nos ha leído por boca del señor Doval, bueno, pues le damos una vez más una carta. Esperamos que esa recuperación del centenario sea lo antes posible y después en la mesa de patronización pues estudiaremos si hay que buscar un mayor aparcamiento. Nada más. Apoyamos la enmienda. Gracias, señor Mariño. Entonces pasamos a votar a emenda. Votos a favor da mesma. Pois unanimidade. Gracias aos presentes. E como van a ser as 12 e non quero suspender o pleno, intentaremos ser logo, señor Vázquez, todo rápido que podamos todos. Para, ainda que sean as 12:10, para o reloj ás 12, vale? Son conciso. Vale, antes de falar nada con respecto á moción e tras reunirme así con algunha asociación, pois un pouquiño
de maneira máis informal e aceptar puntualizacións á mesma, decidimos facer un cambio na nosa moción, reducir un pouquiño a exposición da proposición, en lugar de ser o Carnaval de Verán para o próximo 10, 11 e 12, reducilo un día, o sábado día 11, así suporá un pouquiño menos de desafogo para o Concello, e será bastante máis fácil de organizar nun día, en caso de que esta festa cale no fondo dos ribeirenses, quizás ampliálo ao segundo fin de semana de xullo, por exemplo. Pero, bueno, ahora paso ao tema da exposición dos motivos, explico por que esta data. Vale. O Partido Barbanza Independiente, tal e como se reflexaba no noso programa electoral, é un partido comprometido coa hostelería. Moi ao contrario do que a xente pode considerar, a época estival, a pesar de que un bo período, non é tan bo ou estupendo como pode ser noutros concellos da Redonda, e falo en boca dun ex propietario de hostelería. Isto debe ser a moitos motivos, competitividade de moitas festas na Redonda e, sobre todo, falla de atractivo en visitar o noso concello. Pois, bueno, esas son cousiñas que podemos reverter desde aquí, non? Por iso, desde o Concello de Ribeira, a cal é a entidade máis cercana aos nosos veciños, podemos mudar esta situación e facer actividades referentes no noso concello, no noso territorio, coa finalidade de que máis xente veña aquí a visitalo e a coñecelo, promocionando dende a Casa do Concello, facendo iniciativas desde este estilo, co comercio local, coa hostelería e, bueno, con todas as asociacións que así o desexen. Por iso, expoñemos a solicitude de realizar un carnaval de verán, unha festa o próximo vindeiro 12 de xullo, e instamos ao goberno local como canalizador e promotor de dita actividade, pois dotando dos recursos necesarios. Os motivos da escolla desta fecha son diversos, non? E tras facer así un estudio, consideramos que un fin de semana con pouca competitividade á redonda de festas de referencia, facendo e dándolle atractivo ao noso concello para que veña a xente, e sobre todo tamén o bo tempo que está prácticamente asegurado en dita fecha. E por iso, o Partido Barbanza Independiente solicita ao Goberno de Ribeira os seguintes acordos: realización da festa do Carnaval de Verán 2020 na data seleccionada, o 11 de xullo, e unha reunión con entidades locais un poquinho máis para concretar ese tipo de acordos. E despois comprometerse a dotar dos recursos necesarios, xa sexan económicos ou materiais, para a realización do evento. En canto á moción, a emenda, perdón, agradezo a señorita María San Pedro a súa intención, pero non considero que haxa ningún tipo de modificación na idea original, xa que baixo o meu punto de vista e do noso partido non hai que dotar demasiados recursos para facer unha festa local deste modo. E, bueno, a intención do Carnaval de Verán neste caso é que non teña moita competitividade nas fechas sinaladas. Dificilmente no verán hai algunha data libre sin prexudicar a parroquias ou competindo con outros concellos. Por iso, neste caso, non considero que modifique sustancialmente a moción. Moitas gracias. Gracias, grupos que deseen intervir. Señor Pérez de Barral. Ben, grazas. Pois, dentro do BNG estamos a favor de que se tomen todas as accións que sexan oportunas para dinamizar a hostelería e o comercio locais de Ribeira. É unha constante no noso partido reivindicar que o equipo de goberno ten que facer accións e o Concello ten que realizar accións que promovan a hostelería e que promovan o comercio e o consumo nos establecementos do municipio, non? Sen ser nós contrarios a que se fagan todo tipo de actividades no noso Concello, non imos tampouco opoñernos a este tipo de actividades, pero sí que o que voto en falta
é que non fagamos actividades novidosas con respecto a outros concellos, porque un entroido de verán xa se fai pois na Pobra do Caramiñal, xa se fai algo semellante coa Festa Hortera en Porto do Son, entón botémoslle un pouquiño de imaginación, botémoslle un pouquiño de ganas e fagamos cuestións diferentes no noso concello que poden atraer xente. E, sobre todo, non atraer xente no verán, cando Ribeira se enche de turismo, senón atraer xente e facer que a xente de Ribeira, propiamente, baixe aproveitando outras datas que son de pouca afluencia, como pode ser, por exemplo, o mes de outubro, no que non hai nada. Entón, obviamente, nós fixemos unha emenda simplemente por unha cuestión que non considerábamos oportuno poñer as datas, basicamente porque consideramos que os establecementos da hostelería local teñen algo que dicir, sobre todo para escoller a data, porque se a hostelería decide entre todos e todas outras datas, pois non sexamos nós quen lle poñamos a data fixada. Entón, nós imos apoiar esta proposición, fixemos unha emenda de sustitución que ven a recoller o que é o primeiro punto, queda igual, agas as datas onde o Concello consensuaría coa Asociación de Empresarios e máis coa hostelería local, non? Iso, nós votamos en falta de que o Concello de Ribeira lle bote máis imaginación para facer outro tipo de actividades e que tamén, por exemplo, cando se fan as actividades, como por exemplo houbo estes días hinchables na Praza do Concello, pois tamén votamos en falta de que se fagan noutros sitios, como pode ser a zona de Bando Río, a zona peonil que vai dende a Praza da Igrexa, ao mellor a Praza de Compostela, porque son zonas que están máis deprimidas e nós sempre abogamos porque se fixesen en zonas que non teñen tanto dinamismo comercial, non? Agardo que o Partido Barbanza Independente apoie a nosa proposición, basicamente que ten sentido, perdón, a nosa emenda, no sentido de que a hostelería sexa quen decida a data na que quere realizar esta proposta, non? Mais nada, moitas grazas. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o noso grupo non llevemos a oportunidade cando estamos no propio carnaval ahora mismo, quitaríamos protagonismo a este carnaval actual. Nos meses de verán, neste caso xulio, temos festas en todas as parroquias. Neste caso que agora hai a rectificación do día 11, é a festa en San Benito de Saráns. A ver, por favor, non se interrumpan entre vostedes. Comunique yo ao seu compañeiro e despois que lle responda. Estaríamos por potenciar o solsticio de verán hoxe San Xoán, que ademais este ano é festa autonómica. O do carnaval de verán nos parece unha ocurrencia. Gracias. Gracias, señora Samper. Señorita. Dixo o señor Vázquez, non? Moi ben, moitas gracias, señor alcalde. Ben, pois, señor Vázquez, agradezo moito que me propoña este carnaval de verán como unha actividade para o noso concello. Concordo tamén, a verdade, co que ven dicindo o compañeiro Pérez Barral. Penso que xa non vou a falar do carnaval de Redondela, pero temos aquí ao ladiño o carnaval da Pobra ou esa festa hortera de Porto do Son. Entón, é verdad que, bueno, pois poderíamos propoñer para cada fin de semana unha festa temática para disfrazarnos. Pero, bueno, eu vaya por diante que todo peixe que caia na rede, todo o que se poda facer pois para apoiar a hostelería, o pequeno comercio, pois benvido sea. Como comentaba antes, pois os recursos económicos pois son un pouco limitados, porque temos o que temos. A verdad que gran parte dos orzamentos xa os temos pois a día de hoxe pois comprometidos, porque pois para traer unha proposta aquí pois ás veces hai que estudialas máis detidamente, se é unha proposta apropiada, se encaixa no tempo. Como digo, no económico un pouquiño máis que facer esa enquisa en Instagram. Pero, bueno, a nosa aposta, como lle comentamos en pasadas semanas a hostelería, cando tivemos unha xuntanza con eles, pois é un pouquiño o que viñan tamén comentando os compañeiros de desestacionalizar pois as celebracións. É verdad que o verán
Non, como di vostede, haberá fines de semana que non sexan a panacea, pero se non son en verán, pois imaginémonos como poden ser durante o resto do inverno. Polo tanto, eu creo que dentro do Departamento de Cultura e Festexos, en consonancia pois con Xuventude, con Turismo e Comercio, estivemos elaborando un plan de actividades que podemos realizar de aquí ao que vai a ser a entrada do verán, e temos previsto quedar ca hostelería a próxima semana para presentarlle o que temos en mente e coñecer a súa opinión e poder executar pois tamén outro tipo de festividades. Eu non teño inconveniente en poder ofrecer a alternativa de carnaval de verán, pero vamos, temos que saber efectivamente se temos dispoñemos de recursos para levar adiante, que, bueno, se vai a ser un día, pois a cousa sería menor, porque comprometer recursos, tal como me pon aquí, necesarios para que este novo evento se realice con calidade necesaria, eu un primeiro momento pois xa me iban a cabeza cifras superiores. Non sei de canto falamos, pero vamos, eu tirando pola baixa xa lle botaba uns 5 ou 6 mil euros. Entón, claro, sempre hai que pensar de onde os temos que sacar, porque se son 3 días, pois son cartos para gastar, e bueno, ao final nós temos tamén pois outras alternativas de ocio, como poden ser esos vermús musicais, como é ese convenio coa Festa da Adorna, que está tamén pois bastante cerca da data que propón, e que ademais pois sabemos que a Festa da Adorna se realiza durante unha semana, e unha semana pois na que a xente sale un montón, gástanse cartos, deixanse cartos nos bares, nos comercios, e bueno, os cartos dos veciños tamén dan para o que dan. Pero bueno, de todos modos, eu creo que o podemos comentar coa hostelería, co comercio. Eu creo que o primeiro é falar cos sectores que están implicados, que se manifesten e que opinen se efectivamente pois creen que pode ser positivo para eles e para o Concello de Ribeira. Eu creo que eu, como a primeira opción, voulle a propoñer actividades e festividades fora do que son os meses de verán, porque creo que é verdad que necesitamos potenciar outras datas cando a xente non ten nada que facer e o tempo pois non é tan de lecer como é o verán. Pero bueno, eu quedo ás pensas do que se aprobe e de falar pois cos sectores implicados, se vos parece ben. Por iso, por aí a enmenda, por abrir un pouco a falar entre todos. Vamos a ver para que vostede poda rematar. Son dos que creo que a xente suele cobrar a final de mes ou a principio de mes. Se gasta os cartos o día 20, non lle chega aos caballitos do 25. Ese mes é un mes importante de festas. Festa do Carmen de Aguiño, bueno, a xente de aquí gustalle ir a outro tipo de festas tamén da comarca. Ven a Adorna, que son unha semana inteira, antes de acabar o mes, pois ven as festas de Ribeira, polo tanto, é dicir, os cartos que vai a levar a hostelería, como os gaste o día 24, o día 25 non hai quen tome tampouco un refresco. Por iso eu creo que o que se pretende en primer lugar é un pouco desestacionalizar o que é o gasto, que pudera ser en junio, que pudera ser a finales de setiembre, que pudera ser, como decía o señor Pérez Barral, en outubro. Pero eu creo que a única diferencia prácticamente entre a emenda do señor Pérez Barral e a emenda da señora ou señorita Fernández é que, digamos, o que ela propón é que se deixe a hostelería dentro da programación que ten un pouco expresar o seu desexo, que non ten que ser necesariamente unha festa de carnaval, e igual prefieren outro tipo de actividade dentro dos recursos que temos. Pues la fiesta de los 80, la fiesta blanca, la fiesta del capitán, la fiesta pirata, la fiesta hortera, é dicir, teñen cantidad de cuestións que, lóxicamente, eu creo que todos lle daríamos o mesmo valor a calqueira delas que elegiran. E iso é o que pretendemos na emenda, agradecendo que intente botarlle unha man á hostelería. Ora, eu a veces non caigo moi simpático porque son dos que me gusta decir as cousas na cara. E a hostelería tamén llas digo. É dicir, gastamos moitos cartos este concello en actividades como todos os concellos para intentar que eses negocios podan ter xente durante todo o ano. Desde os vermús musicais, bueno, 20 cousas. Facemos unha ruta de tapas
que non creo que sea para que os concellales podan se alimentar abundantemente durante un día e se apuntan 5. Entonces, eu son de verdad dos que digo, para recibir tes que dar. É dicir, estamos falando de ocio nocturno, cando hai cantidad de ocio diurno. É dicir, porque cando estamos a falar de hostelería, se nos vai a cabeza a eses locales que abren ás 4 a 5 da mañán e igual non se nos vai a cabeza ao local que traballa todo o día e ás 12 pechou, que tamén siguen sendo a hostelería. E por que o digo? Porque no ano 2011 solo había un local en Ribeira que era, en aquel momento, non sei se o Plaza, cal era, un local en Ribeira que cumplía cas normas para poder abrir de noite. E o plan xeral impedía que pudera, digamos, actualizarse ou pedir licencia para o que son bares nocturnos. Pois ben, desde aquela, ás 4 ou 5 da mañán están abertos uns 30, 40 locales e a día de hoxe, con licencia do que antes se chamaba PAF, non pasan de 4 ou 5. Eu creo que ese esforzo, volvo a repetir, ten que ser conxunto. E nós nos vamos a desvelar porque a xente lle gusta divertirse, non só aos dos bares, pero creo que tamén entre todos os grupos e nas negociacións que se faga, se temos que axudar e temos recursos para poder axudar nas obras, axudaremos, pero creo que tamén teñen que arrimar un pouco o que é a Ascua, aos veciños, por exemplo, de Bando ao Río, e a outra serie de xente na que evidentemente poden prestar o seu servicio sin molestalo. Xa digo, seguramente políticamente é máis correcto calarme, pero creo que tamén hai que poñer as cousas encima da mesa e que exigir a veces pequenos sacrificios para que o ocio nocturno pois non impida o descanso de moita xente como está acontecendo, non? Entonces pode rematar vostede, señor Vázquez. Vale, entendendo as cuestións que me plantean tanto do Grupo Municipal do BNG como do PP, que é basicamente a mesma, bueno, en primeiro lugar, así que aluden un pouquiño a falta de imaginación, quizás na proposta, cabe recordar que o Carnaval de Verán xa levábamos antes de que fose na Pobra, igual había algunha persona de Puebla perdido nalgún dos nosos plenos, non sei, ou plenos nos mítins, igual tomaron a información de aí, non sei. En canto a consulta popular, a señora San Pedro comentaba así un pouco jocoso co tema do Instagram, non só fixen por aí, quizás o Partido Popular debería ter unha conta Instagram tamén para preguntar, non? E falar con outros cidadáns. Pero bueno, eu instaría tamén a todos os partidos e un pouquiño tamén a poñer o seu gran area, tratar de facer unha festa un pouquiño máis referente neste aspecto. Sí, quizás o da desestacionalización sona moi ben, pero estamos en Galicia, é moi complicado. Eu falo de propias carnes, traballo en turismo, vivo do turismo e traballo 8 meses ao ano. E non quero dicir que non me vaya mal, ao contrario, quero dicir, dame para vivir o que traballo a morea durante o inverno. Por iso é moi complicado realizar unha festa e dicirlle a alguén en noviembre, cando están caendo chuzos, oye, veña, vamos a tomar algo, cando no verán haberá certas fechas ou actividades que sexan boas para, pois bueno, para disfrutar. En canto ao ocio, falar ca hostelería, tampouco solamente non me refiero a falar co ocio nocturno, que obviamente a tendencia actual é a contraria. Do ocio nocturno estáse pasando un poquinho ao ocio diurno e as actividades de vermú na rúa e demais son moi axeitadas e non nada sustituíntes a esta que eu plantexo. Por iso, pois, bueno, por habela presentado antes, aceptaría a emenda do PP en canto a fecha para falar ca hostelería, pois son os primeiros implicados, obviamente. Eu propuxemos esa fecha un poquinho, pois, porque nos parecía axeitada no verán, pero, bueno, obviamente hai que ter a intención da hostelería. Moitas gracias.
Resumindo, eu acepto a moción, a emenda do Partido Popular, pois por vela antes do Benega. Vale. Sí, 2907. Vamos a ver, señor Pérez Barral, se chegamos ao acordo votamos a do Partido Popular porque en realidad ten vostede dereito a que se vote antes a súa. A outra é máis xenérica, simplemente é o acordar ca hostelería o que... O sentido é o mesmo. Polo tanto, sí, bueno, pero usted dá por feito que, sí. que a hostelería vai ou quer a festa do Entroido. Nós esperemos que tamén. Claro, pero... sí, por iso, o sentido é o mesmo, de que a actividade que decida a hostelería, pois que se faga. Sí, entonces pasamos a votar entonces o que di o señor Vázquez de que se fale coa hostelería, que se propoña a emenda do PP. Votos a favor da mesma, pois queda aprobada esta emenda, lle agradezco a súa postura e sin máis levantamos a sesión.